Bo día, un segundiño. Desculpará o señor Ceal que non pode asistir por motivos laborais. Entón podemos comenzar cando queirades. Non. Pois damos comezo, entón. Bos días a todos. Benvidos ao pleno ordinario do 29 de xaneiro de 2025. Comezamos co primeiro punto do día, que é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Non sei se alguén ten algo que manifestar neste punto. Pois non sendo así, procedemos directamente á votación. Votos a favor de aprobar as actas? Quedan aprobadas por unanimidade e, polo tanto, pasamos ao segundo punto da orde do día, que sería a toma de posesión como concelleiro de don Eleuterio Martínez Rey. Con data 21 de xaneiro de 2025, con registro de entrada 98, foi recibida a Xunta Electoral Central credencial para a súa toma de posesión como concelleiro de Eleuterio Martínez Rey. Con data 24 de xaneiro, fixose entrega da dita credencial e deuse cumprimento ás obrigas previstas no artigo 75, a Lei 785, o 2 de abril, de bases de réxime local, nomeadamente foi presentada a declaración de bens patrimoniais e de actividades, así como de outras causas de incompatibilidade que pasan a formar parte do libro de registros de bens e intereses custodiados na Secretaría Municipal. De conformidade co previsto no artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, debe procederse á formalización do xuramento ou promesa de acatamento á Constitución aos efectos da toma de posesión. Bo día a todos. Xuro prometo, pola miña conciencia, o honor cumprir fielmente as obrigas do cargo do concelleiro, co lealdade ao rei e garde facer agardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gracias. Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto do día, non sen antes darlle a benvida ao señor Eleuterio a este concello, a esta corporación e a este goberno, e, por suposto, desexarlle toda a sorte do mundo nas súas tarefas, porque, sen dúbida, será a sorte de todos os veciñas e veciñas de Cabanas e o seu beneficio. Benvido. Moitas grazas. Terceiro punto, adhesión e aprobación do borrador dos estatutos da Asociación de Concellos Galegos afectados pola estrada de peaxe AP9. Informa a secretaria. A Comisión de Asuntos de Pleno, en sesión ordinaria, celebrado o día 24 de xaneiro de 2025, no punto de orde do día referente á adhesión e aprobación do borrador dos estatutos da Asociación de Concellos Galegos afectados pola estrada da peaxe AP9, dictaminou favorablemente con 5 votos a favor dos representantes do Partido Popular e PSDG-PSOE, ningún voto en contra e 2 abstencións dos representantes do BNG e Grupo Mixto a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposta. Os concellos afectados polo paso da autoestrada AP9 acadaron o obxectivo de recadar o importe total do IBE bicis logo da reclamación realizada a comezos de ano. Deste xeito, a concesionaria Audasa pagará o 100% do imposto, mentres que antes os concellos o percibían un 5%. Para darlle continuidade ao asunto relacionado co IBICES AP9 e co fin de estudar a viabilidade de obter novos beneficios para todos os concellos polos que transcorre esta autoestrada e a súa veciñanza, convocouse a unha reunión no Concello de Abegondo o día 24 de outubro de 2024 os concellos afectados e dita reunión acordouse a incoación da constitución dunha futura asociación de concellos galegos afectados pola autoestrada de peaxe AP9. Consta no expediente o borrador dos estatutos da Asociación de Concellos Galegos afectados pola autoestrada de peaxe AP9, consta no expediente informe de secretaría, informe de intervención e visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación por maioría absoluta do número legal de membros da corporación, de conformidade co artigo 47.2g da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Polo que se propón, primeiro, aprobar a adhesión á Asociación de Concellos Galegos afectados pola autoestrada de peaxe AP9 e, consecuentemente, aprobar o borrador dos seus estatutos que figuran como anexo. Segundo, designar o alcalde do Concello como representante municipal nesta asociación, facultar o alcalde para cantas xestións resulten precisas para a execución do presente acordo e notificar aos concellos os efectos oportunos. Ben, este
xa foi un asunto pois tratado na comisión da pasada semana, na cal pois xa expuximos os motivos que nos levaban a querer adherirnos a esta asociación xunto coa meirande parte dos concellos afectados pola autoestrada AP9, evidentemente concellos de distinta cor. Pola nosa parte reiteramos evidentemente a vontade de formar parte desta asociación porque queremos que é un vehículo e unha canalización de pelexar por máis dereitos para os concellos afectados que soportan unha gran carga na súa xeografía ao ter unha autoestrada de pago como é destas características que sen dúbida pois condiciona o territorio e o desenvolvemento do mesmo no termo municipal. Ronda de intervención, señor Ladra, por favor. Buenos días a todos y a todas. Bueno, gracias. Bueno, nosotros ya comunicamos en la comisión que íbamos a votar a favor de este punto, porque consideramos que cualquier herramienta que podamos tener para luchar contra los abusos de la P9 es beneficiosa. Lo que sí que pedimos es que se utilice de manera coherente, de manera seria esta herramienta, que se trabaje en equipo, independientemente de los colores, que al final pues la intención que se tiene que tener es la liberalización de la autopista y mientras llega a eso, intentar conseguir los máximos derechos posibles para la ciudadanía, y sobre todo los afectados del paso de la P9, ¿no? Entonces, bueno, pues por nuestra parte estaremos vigilantes de que esta asociación sea una herramienta útil. A priori debería de serlo y nos alegramos de que los ayuntamientos se unan para ello, por lo cual vamos a ser confiados de que va a tener una buena utilización, pero sí que estaremos pendientes de que trabaje. Gracias, señora González. Bueno, bo día a todas e a todos. Bueno, en principio a nosa posición sigue sendo a mesma que comentamos na comisión. Parécenos unha asociación que non ten un fin determinado. Naceu no seu momento para facer fronte, non, ao tema do pago do 100% do IBI da P9, pero sabendo que xa se vai a cobrar o 100%, pois non lle vemos demasiado sentido, tendo en conta que non se fai ningunha aportación nova ou pasos a seguir para facer este tipo de asociación. Polo tanto, a nosa posición vai a ser a mesma. Señor Pesardiña. Sí, bo día a todos e a todas. A nosa posición en canto a este punto na comisión foi un pouco de saber cales son as intencións deste Concello de Cabanas, nomeadamente de quen prefai a proposta que é o alcalde do Concello de Cabanas en relación a crear unha nova asociación. Anotamos que unha das propostas concretamente era a revisión dos valores catastrais deste ben inmoble de características especiais. Bueno, ali naquele momento non tiñamos os datos sobre esa proposta que nos fan. En principio non viña nos estatutos, non ven nada establecido aí, simplemente a mí nos parece menos que é moi lexítimo facer esa proposta, pero tamén sabemos de quen ven. Cos datos en riba da mesa, esta proposta é prexudicial económicamente para o Concello de Cabanas. É moi sencillo de explicar, porque este vice tivo unha valoración, unha ponencia publicada no BOE número 306 de 22 de decembro de 2007, o inicio da ponencia de valores catastrais data deste ano, 2007, un pouco que nos informemos, aí está incluída a AP9, que é a autopista do Atlántico, nun anuncio
deste BOE, non sei se o saben, eu creo que non. Ven resultando que facendo unha pequena revisión dos valores catastrais entre o do ano 2007 e o presente ano, 2024, ou o anterior, que é do único que hai datos completos, pois a diferenza é bastante importante. É dicir, os valores catastrais reducironse ao menos nun 150%. Segundo, datos oficiais que podemos consultar na web do Ministerio correspondente, non? Temos pois, o precio medio do metro cadrado por comunidades autónomas e provincias que pois, publica o Ministerio correspondente, non? Iso xa o temos. E teñeno vostedes tamén. Non sei, cando fan propostas, non sei se miran isto, supoño que non o mirarán, pero a ver, se o Partido Popular ven aquí a facer unha proposta dunha asociación simplemente para baixarlle o que paga os concellos, a nós parecenos impresentable. Sabemos que o Partido Popular é o que ten que facer, evidentemente. Non nos engana. Ampliou a concesión da autopista ata 2048, non? E agora quero nos envolver nunha proposta para baixarlle o catastro. Baixar os cartos que ingresa o Concello de Cabanas por ese catastro. Que non leva pagado de tamén privilexios, efectivamente, neste caso que veñen da ditadura franquista. Porque vostedes tamén teñen problemas, por lo visto. E seguimos con privilexios, non? A min, cando me traen unha proposta que beneficie en dereitos aos veciños de Cabanas, pois podemos valorala. Agora, se que veñen aquí e intentar que unha empresa privada teña máis beneficios dos que xa ten, dos que lle paga o Estado, é dicir, das peaxes que está pagando o Estado a maiores, e ainda queremos recadar menos cantidade da que corresponde, porque, a ver, xa sería un escándalo que o coeficiente máximo que ten posto este Concello, que é 1,3, pois se propuxesen rebaixalo. Iso, claro, non dan a cara así, pero isto que parece que é moi bonito, e que explicou outro día, que apuntei claramente a súa proposta, pois parecenos fora absolutamente de lugar. Nós non podemos aprobar isto, non o imos facer, nada máis. Despois de informarnos, claro, porque vostede non se informou de nada. Señor Pérez Sardiña, lle escoito falar e o que está facendo é darme a razón en estar nesa asociación. Vamos a ver. A proposta de actualizar os valores catastrais saíu nas últimas reunións desta asociación. E se esa asociación propón facelo, vai afectar a todos os concellos afectados pola AP9, porque o catastro revisará a AP9 como un ben único e logo fragmentará o seu valor por concellos, pero vai actualizar todo o valor único. Se precisamente como vostede di, e sen entrar no fondo da cuestión de se beneficia ou perxudica actualizar o valor catastral, se efectivamente, e sen entrar a debatilo, nos perxudica, o que temos que facer é estar nesa asociación para decir que non se faga e para expoñer por que nos perxudica. Se non estamos, é complicado expoñer a nosa visión e, polo tanto, outros poden acabar decidindo actualizar o valor catastral e perxudicar ao Concello de Cabanas sen que o Concello de Cabanas estea nesa asociación. Os dereitos dos veciños e veciñas de Cabanas pasan precisamente por estar nunha asociación na que Cabanas ten voz e voto para poder decidir estas cuestións e outras que poidan xurdir. En relación ao que dicía a señora González, precisamente o beneficio do cobro do 100% da AP9 xa está, evidentemente. Pero hai enriba da mesa outros exemplos. Neste caso, na reunión, naquel momento que estivose a falar, falaron de outras autopistas no norte de España, nas cales os veciños e veciñas que teñen no seu termo municipal a autopista, teñen a gratuidade da mesma. E, polo tanto, os veciños e veciñas gozan de algún beneficio extra por ter a AP9 polo seu percorrido. Na asociación
fíxose ou púxose en común loitar por outros beneficios como podía ser ese ou explorar outras vías para facelo. Polo tanto, aínda que academos xa o 100% da recaudación, non significa que nos teñamos que quedar aí. Podemos seguir pelexando por máis beneficios, toda vez que nos encamiñamos ao que o señor Ladra decía, que era a gratuidade da autopista. Mentras pelexamos por esa gratuidade total da autopista, podemos ir conseguindo paso a paso cada vez maiores beneficios para os veciños e veciñas do Concello de Cabanas. Adiante, señora González. Mire, eu creo que en canto ao tema este da asociación, descoñecen un pouco, en certa maneira, cal vai a ser a finalidade desa asociación. En primeiro lugar, porque xa outro día na comisión comentou que iban a estar prácticamente todos os concellos afectados e incluso afirmou que iba a estar algún concello denegado. Do concello denegado non hai ningún, xa nos informamos. E en segundo lugar, me parece surrealista que nos veñan a dar vostedes exemplos de solicitude da gratuidade da AP9, cando son os únicos causantes de que sigamos pagando peaxes abusivas. É totalmente surrealista. Isto, igual que yo comentei na comisión, están intentando quedar ben coa cidadanía en xeral, liderando un proxecto de vamos a solicitar a gratuidade da AP9, cando volvo a repetir que son os únicos causantes de que estemos pagando estas peaxes. Señor Pesardeña. Sí, evidentemente, o que me está dando razón a min é de que o Concello de Cabanas non existe. O sea, o Concello de Cabanas non ten unha entidade xurídica para defender os seus intereses. E falle falta unha asociación para defender os seus intereses. Iso que me está dicindo? Falle falta unha asociación para defender que hai que baixarlle o que é a contribución a autopistas do Atlántico. Iso que me está dicindo? Que foi un dos cousas que vostede defendeu na comisión como un gran avance. O sea, está vostede dentro dos que defenden iso. Non nos veña aquí a decir que se nos fai falta estar aí dentro para pelexar por non sei que, se vostede está pelexando polo contrario. Que nos ven a enganar? Se nos está enganando continuamente. Valores catastrais, señor alcalde, 250 euros ao metro cadrado de solo urbano, que é moi homologable á explotación industrial que ten esta autopista, en 2007. Sabe cantos euros son actualmente? Por que non nos lo dixo? Por que non se informou? Porque eu preguntei, falei un pouco polo aire, non? É dicir, a ver, que pasa con isto? Home, señor alcalde, primeiro que se lle pide é que cando faga unha proposta que a teña estudada, e vostede non a ten estudada, e aquí vennos a enganar, e a darnos un discurso del Partido Popular, que nos parece moi bien, pero isto para os veciños non é ben. 102 euros metro cadrado no ano 2023. Dígame a verdade. É capaz de defender esa proposta neste pleno? Non. É con dicir, non, é que se non estaría o Concello de Cabanas non pode. O Concello de Cabanas ten unha entidade xurídica para defenderse por sí propio, sen necesidade de ningunha asociación. Parece mentira que vostede veña aquí a decirnos que se non estamos ali que non facemos nada. Perdoe, fanse moitísimas cousas. Unha delas, o ingreso dos cartos da autopista grazas á Deputación da Coruña. Mira o que lle digo. Moi fácil. ¿Estábamos nesa asociación? Non. Que me está contando? Películas. Se son os intereses do seu partido, xa sabemos cales son as intencións do seu partido. Falaban aquí de que non había cores. Claro que hai cores. Hai cores ata nisto. E hai intencións claramente verbalizadas. Evidentemente, nós non lle tragamos con esta proposta. E os motivos son moi claros. O sea, apúranse e corren e mátanse por baixarlle a contribución a este concello e os veciños de Cabanas están pagando valores irreais. E digo con coñecemento de causa porque aquí houve propostas arriba da mesa que propugnaban por unha revisión da nosa parte, e veñen aquí a colar por diante a unha empresa que non ten nada que ver con Cabanas. Que o único que veu aquí a facer foi pasar unha autopista, ganar cartos e pouco máis. Porque emprego aquí
Relacionado con autopista, pouco houbo. Eu creo que está fora de lugar. E siga así fora de lugar, con eses argumentos que son, ademais, falaces. Eu discrepo enormemente que sexan falacias, señor Pérez Sardiña. Como xa lle digo, o Concello de Cabanas non necesita ningunha asociación para defender os seus dereitos, pero outra cousa é que sexa mellor estar nunha asociación onde se toman decisións que poden afectarnos de algunha maneira. Se xa estamos na asociación, estamos no núcleo onde se toman as decisións, polo tanto, no lugar correcto para influir nelas e favorecer os intereses dos veciños e veciñas de Cabanas. Eso non significa que o Concello de Cabanas nin exista nin deixe de existir. Significa que o Concello de Cabanas participa da mellor maneira posible nunha asociación para tentar defender os dereitos dos veciños e veciñas. E o fai no lugar onde se poden tomar decisións que afectan ao conxunto da AP9, que, como ben saberá vostede, pasa por distintos concellos e, polo tanto, o seu ámbito xeográfico de actuación é moi amplio e o seu impacto, tanto económico como social, neste caso na Comunidade Autónoma de Galicia, é alto. Consideramos, sí, que estar nesa asociación é o mellor para poder participar destas decisións que, de algunha maneira, sexa máis, sexa menos, afectan ao Concello de Cabanas e que ese será o sitio. Non é que o Concello de Cabanas non se poida defender por si mesmo, o fai, pero atopamos nesta asociación unha ferramenta útil para seguir facendo dunha menor maneira e de poder coordinarnos e sincronizarnos con outros concellos que poden ter problemáticas similares ás nosas e tamén pelexar por vantaxes, neste caso, similares ás nosas. De acordo? Procedemos, polo tanto, a votación do terceiro punto. Votos a favor da adhesión e aprobación do borrador dos estatutos da Asociación de Concellos Galegos afectados pola estrada de peaxe AP9. Votos a favor. Abstencións. En contra. Ben, queda, polo tanto, aprobado o punto e pasamos ao cuarto, que sería a ratificación, solicitud de subvención post-plus AD1, gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025 da Deputación Provincial da Coruña. Informe, secretaria. Sí. Consta no expediente a seguinte resolución de alcaldía. Visto que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 29 de novembro de 2024, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Postplus 2025, que se destina aos 93 concellos da provincia, publicándose íntegramente as bases reguladoras no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 233, de data 3 de decembro de 2024, visto que xunto co Postplus 2025 regúlase simultaneamente o Postplus adicional 1/2025 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios que será xestionado pola sección de Servizos Sociais desta Deputación, a cantidade de Postplus adicional 1/2025 asignado ao Concello de Cabanas para os gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025 ascende á contía de 39.669,04 euros, segundo circular remitida pola Deputación Provincial da Coruña con rexistro de entrada 2024-3091 de data 12 de decembro. Visto que o prazo de presentación da solicitude remata o día 15 de xaneiro de 2025 ás 15 horas, polo exposto anteriormente, de conformidade coas atribucións que me confiro o artigo 21.1 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local en relación co artigo 61.1 da Lei 597, 22 de xullo da Administración Local de Galicia e demais disposicións concordantes, resolvo, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Postplus adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais segundo se indica a continuación. Todos os gastos quedan asignados na partida de gasto corrente. Segundo, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información impresa, informática, audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso na súa páxina web e ou redes sociais. Terceiro, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. E cuarto, dar traslado da presente resolución ao Pleno da Corporación na próxima sesión que se celebre para a súa ratificación. Ben, pois este punto é novamente tamén o habitual de todos os anos nestas datas, nas cales solicitamos o postplus adicional e, neste caso, a cantidade que eran os 39.000 euros, pois vai destinado a servicios
vamos a decir, de orde habitual tamén no Concello, como é o servicio de axuda no fogar e similares. Non ten nada pois que nos restantes anos, por exemplo, pois non se fixera. Non sei se alguén quere participar ou indicar algo. Señor Ladra, por favor. Muchas gracias. Por nuestra parte vamos a votar a favor porque, bueno, así evidentemente pues es necesario pues cualquier subvención que venga por parte de la Diputación para cubrir gastos corrientes, en este caso pues de servicios sociales. Esto empezó con la pandemia en la Diputación. Consideramos que es una gran medida que tiene la Diputación para cubrir los gastos de servicios sociales, porque cada vez los ayuntamientos tienen más gastos en esta materia y nos ayuda un poco a paliar estos incrementos que tienen los ayuntamientos. Así que nada, por nuestra parte votaremos a favor. Moitas grazas, señor Pérez Sardiña. Sí, por a nosa banda tamén imos votar a favor porque entendemos que o apoio da Deputación neste caso para o mantemento do que son os servizos sociais municipais é básico e contribúe ao mantemento de postos de traballo relacionados co servizo que neste momento pois, non está cubrindo a Xunta de Galicia. Neste caso, pois, contribúe de maneira ostensible a que se poidan soster os servizos sociais municipais e que haxa unha atención de proximidade. Botamos en falta programas que melloren esa atención social, como outros anos, igual. En principio non muda nada, polo tanto, nos vimos apoiando estas propostas, pero tamén temos claro que hai outras que poden mellorar sustancialmente a prestación de servizos. Nada máis, moitas grazas. Ben, pasamos, polo tanto, á votación. Votos a favor de ratificar a solicitude da subvención Postplus AD1 dos gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Votos a favor. Por unanimidade, pois queda aprobado o punto. E pasamos, polo tanto, ao quinto punto, informe da Presidencia e, máis concretamente, o 5.1, as resolucións da Alcaldía. Informa a secretaria. Dase conta dende a resolución de alcaldía número 1124/2024 de 22 de novembro ata a resolución de alcaldía 55/2025 de 24 de xaneiro. Sen máis que decir, pasamos ao sexto punto, mocións de urxencia. Grupo Socialista, nada. BNG, nada. Señor Pérez Sardiña. Presento moción in voce. Ben, dende o meu punto de vista, bueno, pois non tivemos reunións relacionadas co post de 2025. Xa o ano pasado, pois, fíxose unha comisión a petición da oposición sobre este asunto. Bueno, o último que escoitamos neste pleno ao alcalde era que falar por falar, non? O sea, reunirse os concelleiros e compartir propostas, pois parece ser que é falar por falar. En este sentido, vendo que, en principio, bueno, o único que se nos fixo foi solicitársenos, pois como se fóramos empregados da alcaldía, sen ningún tipo de respeto, propostas para facer... Non somos membros do grupo de goberno, señor alcalde, somos concelleiros da oposición. Creo que ese concepto vostede non o ten claro aínda. Solicitounos, evidentemente, unha serie de propostas para este post 2025. Como comprenderá, a nosa función é facerlle propostas durante todo o ano. As propostas están feitas durante todo o ano e poderíanse concretar nunha reunión, nunha comisión, no que fose, informativa, relativa a ese asunto. Pedirnos as propostas así por escrito a través dunha notificación, pois o único que indica de vostede é que non escoita. Ou que escoita o que quere escoitar cando quere escoitar. Entón,
nós seguimos insistindo. Facemos estas propostas a través do Pleno da Corporación, que como vimos facendo ata agora. En ese sentido, entendemos que debemos de facer unha proposta de urxencia non para este post-plus, evidentemente, ou non para este post de 2025, porque xa o prazo remata o día 7 de febreiro, pero sí, de cara ao post do ano 2026, queremos facer unha proposta en pleno, que xa sabemos que as propostas que vamos facer hoxe aquí non van a aceptar ningunha. Entón, por iso pedimos que se sexa tratado urxente, porque fai falta o tempo necesario para ir preparando esas propostas de cara xa non só após, senón tamén outras posibles subvencións ou o que sexa. Nada máis. Ben, seguindo a orde habitual, non sempre imos votar a favor das mocións de urxencia e, polo tanto, pois, procedemos á votación da urxencia. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Ben, pois a moción consiste nunha demanda pois que se ven facendo dende fai moitos anos. Fai uns días, ou fai 15 días, ou así, pois, inauguraron o punto limpo, que partiu pois dunha proposta do ano 2003, 2004, 2004 concretamente, e fíxense cando se foi inaugurar, non? Bueno, pois tamén lles teño que decir que tamén houve propostas de plans de saneamento que quedaron sen materializar. Tamén desa época, evidentemente. E quedan saneamentos por facer, que, pois, como teñen foron aprobados formalmente por os proxectos e os plans por esta corporación, no seu momento, coa entrada do Partido Popular, borráronse do mapa. E por iso temos que volver a insistir nesas propostas. Que explicaremos despois cando propoñamos o acordo. E, ademais, entendemos que é necesaria a elaboración dun plan de reparación de camiños coa colaboración técnica e tamén un plan de dotación deses servizos básicos como son o abastecemento e o saneamento a distintas zonas, a maiores das que xa tiñan que estar rematadas fai bastante tempo. En ese sentido, a vista está pois, como están os camiños, cheos de baches, e as necesidades realmente nos están guiando por criterios técnicos que deben ser principais, é dicir, pois, hai que facer un análise, visita os camiños, establecer prioridades en relación a uso, en relación a estado de deterioro, en relación a unha serie de criterios obxectivos que contribúan a unha reparación ordenada e necesaria de todos e cada un dos viais municipais. Que é un debate que non se fixo en ningún caso. Porque, polo visto, as comisións soímos falar por falar. E como non nos gusta pois, comentar as cousas públicamente, pois facemos o que facer, evidentemente. É o noso traballo, é a nosa función como concelleiros da corporación, exercer as nosas funcións e facer as nosas propostas. Por lo tanto, temos que propoñer, en primeiro lugar, pois a recuperación do proxecto do plan de saneamento e concretamente do saneamento para a Torre de Laraxe e o saneamento para as Modias en Porto, que están nun plan de saneamento que habería que completar, que data da mesma época que o punto limpo, cando se iniciaron os trámites. O que sumamos o saneamento de Súa Serra, e o saneamento de Santa Cruz e de Irís, que sería un paquete de plan de saneamento para esta legislatura.
A continuación, a necesidade básica tamén é a dotación de auga para a Pena do Pico en Porto. É unha cuestión moi demandada polos veciños e que, ademais, que están quedando sen auga en épocas de seca no verán. Eu creo que calquera de nós coñece esa situación e coñece a falta de auga nesa zona, cando está a auga mesmo en riba no período miliar do Colo. Esa necesidade de máis. E, ademais, como xa teñen infraestructura para levar a auga a Laraxe, eu xa conto con que todo iso está resolto, non? Ustedes aprobaron aí unha de medidas, agardemos, eu xa aí xa non me meto, porque xa estiveron facendo cousas. Esperemos que non fracasen. Iso é a maior do que se están facendo. E, ademais, a aprobación dun plan de reparación, bueno, de reposición e reparación de camiños elaborado con criterios técnicos. Esa sería a última das propostas polo momento. E xa é bastante ambicioso para o que queda de legislatura. Por nosa parte, nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Dende logo que nós estamos de acordo pois, nas distintas actuacións que vostede plantexa e en ampliar os saneamentos aos distintos lugares que vostede mencionou, así como facer o plan de renovación. Lóxicamente, é un obxectivo ambicioso en tanto a envergadura das instalacións e das obras que se plantexa levar a cabo, evidentemente, pois haberá que velo con calma porque son actuacións importantes tanto en custos como en materia de planificación ou en materia de redacción de proxectos. Pola nosa parte non hai ningún problema. Lóxicamente, sí que é certo que vostede fai mención aos criterios técnicos. Nós cando levamos tamén os camiños a unha proposta ou a hora de propoñelos, os servizos técnicos son consultados. Tamén sabemos cales son máis urxentes, cales son menos e cales son aqueles que poden demandalo. Polo camiño, e nunca mellor dito, tamén surxen novas necesidades de última hora ou cousas coas que un non contaba. Eso tamén pode aparecer. Con respecto ás súas queixas de non falar os camiños e de mandarlle unha notificación, a verdade é que quedou abraiado con vostede. No último pleno de decembro vostede manifestou que quería indicar que camiños, dende o seu punto de vista, eran os que tiñan que ser arranxados e que nós non lle estábamos a consultar. E, polo tanto, lle preguntamos o rexistro de saída. Oiga, que camiños son, no seu criterio, os que poden necesitar de un arranxo? Desta maneira, os valoramos, falamos coa empresa relatora dos proxectos e cando teñamos a comisión temos as cifras de diñeiro encima da mesa de canto custa cada camiño para así poder facer un encaixe. Vostede non respondeu. É que non mandou ningún só camiño. E, lóxicamente, ante unha proposta de cero contido, pois non ia crear unha comisión na que non había nada que debater. Pero eu lle preguntei que camiños fan falta arranxar. Agardo, por suposto, a súa resposta. En tanto a esta moción, pola nosa parte, non hai ningún problema. Nós estamos a favor e así o faremos. O que lle pido é que cando teña tamén algún camiño ou idea, nos dé traslado, porque facemos caso e de feito nas cousas que se propón, se pode ser, sempre o intentamos levar a cabo. E nesta non vai ser o revés. Neste caso, temos unha comisión este venres para falar do pos e das obras dos camiños. E levamos os camiños que nós consideramos porque non había, neste caso, pola súa parte, máis resposta. Pero da vela será tida en conta, por suposto, e será debatida, porque o que buscamos é o mellor para os veciños e veciñas de Cabanas, arranxando, como vostede ben dixo, primeiro os camiños que máis necesidade teñen. E para iso tamén, como vostede indicou nesta moción, consultamos os servizos técnicos pola súa perigosidade e polo seu ámbito de actuación. Máis intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas.
Bueno, pola parte do Grupo Socialista sí que é verdad que vemos imprescindible pois ter unha folla de ruta para as necesidades pois básicas de saneamento, arranxo de camiños, etcétera. En estas propostas que fai o señor Sardiña, o sea, son claras e necesarias. Entendemos tamén que son proxectos si de gran envergadura e que, bueno, pois levaría o seu tempo facelos, pero non quere decir que non haxa que poñerse xa mans á obra retomando proxectos ou facéndoos de novo con as prioridades que se vexan necesarias. O tema da auga, sí, en Pena do Pico, pois é unha teima que tamén no noso grupo pois tuvemos durante a legislatura e, bueno, pois non nos dou tempo a conseguir. Entonces, bueno, sí sería pois un traballo pois necesario e imprescindible. E bueno, que máis? Bueno, pola nosa parte, pois nada máis. Vamos a apoiar esta iniciativa do señor Sardiña, como non pode ser de outra maneira, claro que sí. Moitas grazas. Señor Varela, adiante, por favor. Moitas grazas e bo día a todas e todos. Benvido ao novo concelleiro do Partido Popular. Ben, dixo vostede que non iba a convocar unha comisión na que non hai nada que debater. Acabo de facelo, fixo onte pola tarde. Convocou unha comisión para o venres na que non hai nada que debater. Meteu unhas propostas de actuacións no pos nas que evidentemente penso que ningún grupo dos que temos aquí en representación vai estar en contra. Calquera actuación que se faga no Concello vai ser necesaria. Pero digo unha cousa, hai que ter unha folla de ruta. Concordo totalmente co que dixo o señor Sardiña, co que dixo e co espírito desta moción. O primeiro, porque recibir un correo electrónico solicitando que fagamos o seu traballo parece un insulto. Primeiro pola vía, porque as comunicacións co Concello xa se dixo reiteradamente neste pleno que non son por correo electrónico. Si queremos falar do POS, si queremos facer propostas, terá que ser nunha comisión, que é onde se falan as cousas. Facer unha comisión a feitos consumados, moi ben, fágana. Quen vai votar en contra? Van facer outras propostas que non son as que puxeron aí vostedes? Entón, si queremos falar do POS, habrá que convocar unha comisión e falar pedir nesa comisión que proxectos teñen os diferentes grupos e a partir de aí elaborar os proxectos que fagan falta para presentar a documentación ao plan provincial. Despois aquí todo se reduce e se reduce todo a camiños, non? E xa sabemos cales son os seus criterios. E concordo tamén novamente co señor Sardiña cando di que ten que ser por criterios técnicos. Evidentemente, os arreglos dos camiños teñen que seguir un criterio técnico. Xa sabemos que o Partido Popular fai política cos asfaltados e que decide que camiño asfaltas en función dos votos que quere sumar, non? Pero aquí, e tamén contradigo ao que di a señora portavoz do PSOE, temos que ser ambiciosas. E hai que falar do saneamento en todos os lugares que comentou o señor Sardiña. Evidentemente non é para facer nunha anualidade en 2, nin en 3, nin en toda a legislatura. Non é posible. Pero hai que falar e ver cales son as diferentes propostas os proxectos que se poden executar e ir vendo como trazando unha folla de ruta que calquera partido que lidere o goberno nun determinado momento pues que a leve adiante, non? Pero temos que falar deso. Non hai que ter medo a falar de levar o saneamento ás diferentes parroquias. E engado, aos que comentou Sardiña, engado a de Regoela, tamén outra necesidade, non? Por lo tanto, pois, nós tamén imos a apoiar esta moción. Pensamos que tanto os camiños como outras actuacións, porque aquí o POS parece que só son asfaltados, que é o que queda bonito nas fotos e nas inauguracións, pero o POS podese facer moito máis. E moitas cousas que van debaixo da terra que non quedan tan bonitas para as fotos, pero que tamén son necesarias, non? Como é o saneamento. E, polo tanto, pois, nós imos apoiar esta proposta. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Sí, moitas grazas polas chegas dos grupos da oposición. Incluímos tamén, por suposto, como non vai ser de outra maneira, a parroquia de Reguela. É o noso espírito de que haxa un proxecto global de dotación de saneamento, como houve no seu momento, que quedaron estes flecos das Modias e da Torre en Laraxe sen rematar. Estamos falando de proxectos que non son de gran envergadura, nin o das Modias, nin o da Torre. Evidentemente, todos os demais tamén teñen a súa, pero
no seu conxunto, efectivamente, estamos falando dun plan que ten que ser plurianual e que debe de non executarse todo nun ano, senón en varios anos, en varias anualidades. E debe haber uns compromisos e uns acordos os que nós non estamos pechados a modificar ou a ampliar ou a mellorar. Iso sempre. Nós non imos facer o que fai o Partido Popular, que non escoita nos plenos, que non atende as propostas que se fixeron ao longo de todo o ano pasado, e que nos manda un correo pois o día de Reis ou un pouco máis, é dicir, de repente hai que dicirlles xa que é o que queremos. Eu, de verdade, non entendo esa maneira de proceder cando, desde o 9 de decembro, estaba comunicado o Plan de Obras e Servicios da Deputación, dende o 9 de decembro, e tardou un mes en mandarnos un correo a ver que queríamos. Mire, xa o explicamos nos plenos, non sei se escoito os plenos ou non, non sei se os está escoitando as propostas que lle fixemos ou non, creo que non, aínda. Outros grupos, polo visto, sí que escoitan esas propostas. Vostede aínda non oín escoitar esas propostas. Está enredado con que se fai unha comisión, con que se non a fai. Nosotros, sinceramente, traballamos, non andamos discutindo. Se vostede quere facer unha comisión, faga. Se non, facemos as propostas nos plenos como ya estamos facendo agora e como ya as vimos facendo desde o principio da legislatura, que parece que non nos escoita. É así. Entón, sinceramente, sigan tomando as súas decisións e, evidentemente, terá que chegar un momento en que as súas decisións non poidan estar en concordancia coas do conxunto do pleno e habrá que facer outras cousas. É así. E nada máis. Entón, pola nosa parte, pois agardamos que a proposta mereza o apoio maioritario da corporación e seguir para adiante, dalle servizos públicos aos nosos veciños e veciñas, que para o que estamos aquí. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Sí, vamos a ver. A cuestión de preguntarlles se tiñan algunha proposta era precisamente para poder facer un anteproxecto ou un proxecto e valorala. Porque, evidentemente, o pos da Deputación ten uns cartos. Se formamos unha comisión na que mencionamos o camiño, pero non sabemos canto custa ese camiño. Logo pedimos o proxecto. Cando temos en riba as cifras, que é o que importa de cada proxecto e de cada obra, convocamos outra comisión. Entón, aí encaixamos novamente, non podemos, evidentemente, facer todos os camiños, entón hai que facer unha especie de encaixe cos que teñen, bueno, ou varios de menor custo ou algún máis grande de maior custo. Para iso se necesita ter os datos e necesitamos ter a valoración económica de cada proxecto. A idea de preguntarlles se tiñan algún en mente ou algunha necesidade que viran patente era precisamente para poder chegar xa a unha comisión con datos en riba da mesa e nesa comisión poder tomar decisións. Se non, nesa comisión estamos falando deste camiño, deste outro, pero ninguén pon cartos en riba da mesa e, polo tanto, non sabemos cales imos poder facer. A idea de preguntarlles era únicamente poder facer unha valoración deses proxectos para logo poder debatilos nunha comisión. Pero debatilos con cifras, que é como se poden facer encaixes. E non considero que sexa ningún empleado ou empleada do Concello, ninguén, por remitir a súa proposta de, eu considero este camiño que é urxente, e preocúpame moito este outro. Perfecto. E nos encargamos o anteproxecto dos tres, vimos unha comisión, o debatimos e o decidimos. Pero xa podemos vir a unha comisión con algún documento en riba da mesa, con algunha cifra, con algún anteproxecto que especifique canto custa e canto vamos poder gastar. E esa é a maneira de tomar decisións. Senón non estamos decidindo nada, estamos simplemente falando de que hai que facer este outro, pero non sabemos cal imos poder facer porque non sabemos canto custa cada un deles. En calquera caso, estou completamente de acordo en facer unha folla de ruta que deixe claramente as prioridades e as urxencias que ten este Concello de Cabanas en materia de ampliación de servicios públicos á cidadanía, así como o arranxo de camiños, neste caso, dos máis necesarios aos menos necesarios, e poder facelo. E, polo tanto, votaremos a favor e crearemos ou convocaremos esa comisión na que podamos debatilo. En calquera caso, recalco, a comisión pode seguir xa con datos en riba da mesa e así
aforrar tempo e ser máis decisivos na toma de decisións. De acordo? Votos a señora Rodríguez. Perdón porque me saltou o turno de palabra, entón quería decir algo. Por alusións ao señor Varela, que tilda o Grupo Socialista de falta de ambición e non sei onde o saca porque non é así. Estamos totalmente de acordo en elaborar un plan a seguir, unha folla a seguir de ruta para programas de saneamento en toda a parroquia e sabemos perfectamente do que carece porque estuvemos en goberno e sabemos perfectamente onde hai que facelo e sabemos o que costa. Estamos totalmente de acordo en que se tire para adiante e sabemos que non vai a ser nesta legislatura e ao mellor ni na seguinte, pero hai que empezar en algún momento. O sea, ambición, claro que hai ambición por parte do Grupo Socialista en facer todo o necesario para cubrir as necesidades básicas ao Concello de Cabanas, nada máis. Señor Varela. Sí, grazas pola aclaración. Eu da falta de ambición dicía porque na primeira intervención vostede dixo que se pedía moito nesa proposta que facía o señor Sardiña e eu penso que non é así, que está falando de cara ao futuro e así é como debemos de afrontar. Cando se goberna ou se está na oposición se debe mirar sempre ao futuro e pensando a longo prazo, non só en asfaltar dous camiños por no que ven da urxente. Vostede agora fixo alusión nesta resposta, señor alcalde, a que aos tempos, non? Parece que non daba tempo facer comisión, non daba tempo, se convocaba unha comisión, despois non daba tempo, non nos quere facer parvos. O pos non é algo que apareza unha vez e non sabemos cando aparece, aparece sempre nas mesmas datas. Vostede xa leva un tempiño gobernando, xa sabe que hai un pos. A mellor antes de que estuvera no goberno non sabía que existía ese plan. Agora xa o sabe que hai un pos, podía ternos convocado antes de que estuvera aberto o prazo do pos. Ou como se nos convocaba no momento en que se solicitou o pos. Non diga, non quera facer parva a xente, se non nos convocou foi porque non lle dou a ganas e esperou desde decembro ata pasado os Reis para facernos chegar ese correo electrónico que lle reitero que non é unha vía de comunicación oficial e que tampouco é a vía pola que ten que comunicarse con nós, foi problema seu, non nos. Non o decía por eso, señor Varela. Así de simple, así de sencillo. O decía directamente porque entre estar convocando varias comisións para un asunto ou poder convocar algunha menos, pois é máis áxil e útil no tempo e nos esforzos que andar facendo, pois, non sei, 3 comisións en vez de 2 ou 4 en vez de 3 ou as que sexan necesarias. Pero non o decía por unha cuestión de tempo, o decía simplemente por unha cuestión de maior axilidade, simplemente, pero en xeral, creo que a hora de chegar a unha comisión vai ser sempre máis útil chegar cun anteproxecto, non un proxecto igual, pero xa un anteproxecto que poida valorar pois unha cifra orientativa, polo menos. E desa maneira, pois, temos en riba da mesa os distintos proxectos plantexados por todos, as distintas cifras, e aí é onde temos que establecer as prioridades e saber que é o que vamos poder facer cada ano. Pero se estamos nunha comisión dicindo, pois a min pareceme ben este camiño, a min pareceme ben este outro, pero non sabemos canto custan, logo teremos que convocar outra comisión a maiores para falar do custe e tomar decisións. E, polo tanto, creo que o que é a primeira achega, as primeiras ideas, pois non teñen problemas se son achegadas por calquera canle, neste caso escrito, non ten problema. Pero para ser debatidas despois nunha comisión, evidentemente, con luz e taquígrafos, como vostede ben di. Vale. Procedemos, polo tanto, a votación da moción do señor Pérez Sardiño do Grupo Candidatura Somos Candidatura Veciñal. Votos a favor. Por unanimidade, pois queda aprobada a moción. Se non hai máis mocións, pasamos a rogos e preguntas. Vale, pois comezamos co sétimo punto, perdón, rogos e preguntas. Señora Rodríguez. Moitas grazas. Bueno, como dixen antes, darlle a benvida ao señor Martínez a esta corporación, desexarlle moitos acertos, e ao mesmo tempo preguntarlle que queríamos saber si vai asumir as concellerías da señora Fontán, que renunciou á súa acta, como son Cultura, Servicios Sociais e Igualdade. Sí.
Gracias, señor Martínez. Lembre que son eu o portavoz do... Vale, vale. Bueno, entonces vai contestar vostede todo, non? Bueno. No recentemente reformado Paseo do Litoral vemos un bordillo solto, así como múltiples balaústres da varanda de madeira desaparecidos. Tamén vemos que na esplanada, na saída do túnel, quedou mal rematada porque se forman enormes charqueiras. Asimismo, tamén nos van chegar suxerencias de sinalización de prioridade peonil. Teñen pensado reclamar a empresa adxudicataria a revisión e reparación da zona do bordillo en mal estado, así como a reparación do firme que está cheo de buratos. Xa está reclamado, de feito. Xa se pasou porque a primeira incidencia creo que foi fai 3 semanas por aí aproximadamente. E xa cando nos notificaron, fomos ali a velo e xa lle dimos traslado. Moitas grazas. Queríamos saber se repararon algún xogo no Parque do Areal. Non neste ano. Nada. Non se lle tocou a nada. Agora mesmo non. Vale. Sí, os columpios, pero aparte dos columpios, eso xa foi en outro pleno. Pregunto se é mellor algún xogo, algunha tabla ou algo, nada. Nada. Bueno, pois lle xuxiro que polo menos hai un tipo de pedra que lle chaman garbancillo, que dá seguridade aos xogos que teñen todos os ferros ao aire, pois podían pensar en rellenar ao rededor dos xogos, que é por seguridade dos nenos e nenas. Vale. Vemos tamén que tiveron en conta a nosa suxerencia de repoñer a cartelería da ordenanza de animais á entrada das sendas do Piñeiral. Repuxeron, sí. Con todo así, seguen a confundir a veciñanza e máis aos visitantes, pois nunha entrada está o recordatorio da ordenanza no que se permite a entrada de cans dende o 1 de maio ao 30 de setembro, non? Como di a ordenanza. E na seguinte entrada xa vemos outro cartel: prohibido perros. En que quedamos? Ao despiste? Van a retirar? Que van a facer? Se procede en todo caso, haberá que clarificalo, mirarémolo con calma. Lembramos que, evidentemente, a ordenanza o Concello de Cabanas pois non habilita a circulación de cans no Piñeiral, salvo no tramo necesario para chegar á Praia Canina. E iso é en verán. Logo, en inverno, os cans poden estar con correa na praia. Entón, a lo mellor haberá que especificalo un pouquiño máis e miralémolo. Claro que é unha cousa informa da ordenanza, un cartel, e o seguinte a proíbe. Sí. Sí, xa o sabe, non? Non, digo que sí que tomo nota das súas palabras para revisalo. Lóxicamente, tamén está previsto, pois, xa lle digo, na situación actual estaba previsto pois a circulación de cans na parte de verán para a Praia Canina, pero non. Pero eso xa Non no así. resto. Igualmente, creo que quizáis aproveitando, pois xa habería que clarificar ben por onde poden circular e por onde non. Pois, bueno, rogaría que o revisen porque é unha confusión total, absoluta. A preguntas pasadas de cal era o planning de desbroce, o señor concelleiro de Obras e Servizos contestounos que era empezar por un lado e rematar por outro. A preguntas pasadas de cal era o planning de desbroces, le preguntei a vostede, non? E contestounos que era empezar por un lado e acabar por outro. Boa resposta. Nada que ver ca realidade. Se empeza por un lado e se acaba, bueno, por onde lle cadra. Quería preguntar, como se leva a cabo o desbroce de canles ou estradas nas que se aparcan vehículos? Andan a sorte a ver se hai coches, vehículos, ou é que non teñen forma de sinalizar para avisar dos horarios dos traballos do desbroce? Como fan? Cando teñen que desbrozar nunha canle que hai... Pero vamos a ver, sinalizar faise como se fixo toda a vida, non?
Penso que non hai ningunha variación de agora, nin fai moitos anos, non sei cal Sí. variación encontramos dun... Sí, eu novo. encontro, por exemplo, noto diferencia da nosa legislatura a esta, non? E non sei na súa anterior. Nós, por exemplo, cando tiñamos que desbrozar nunha estrada donde se aparcaban vehículos, deixábamos unha señalización do día anterior avisando de que non se podía estacionar mentres duraran os traballos. Eu, polo que detectamos, pois se vai a sorte. Hai coches, bueno, desbrozamos onde non hai coches. Bueno, ahora hai coches, paramos, non volvemos máis. Son cousas que se detectan, por iso, se é como facían sempre, parecelle ben así. Cando hai coches, señalizamos eles. Non sei, que non entendo. Non, A persoa encargada deso é a mesma que estaba na súa legislatura. sí, correcto. Xa lle estou Non dicindo, lle proíbo que non lle que proíbe. señalice, non? Pero non leva conta, non, de como... A ver. A ver, entendeu, non, ahora? Entendeu, non, digo? Sí, non, entendín a primeira tamén. Sí. O que lle estou explicando, que a persoa que se encargaba antes é a mesma que se encarga agora Sí. das tarefas desas. O que sí que terei en contra, naturalmente, o aviso que me está dando, pois, Claro. que trasladarei a él, naturalmente. Claro. Antes o facía, pero bueno, agora, pois non, polo que vexo, non? Pois tomaremos medidas. Non, porque yo digo porque quedan calles sin desbrozar porque había coches aparcados. Non se van a romper os coches, lóxicamente, pero os coches aparcan porque nadie lles di que non aparquen para realizar os traballos. Non? Correcto. Vale, entonces van a tomar en conta. Naturalmente. De acordo. Moi ben, grazas. Teño outra pregunta. O pasado ano solicitaron a subvención para a creación e mellora de infraestruturas, dotacións, instalacións, equipamentos vinculados a prestacións de servicios municipais que subvenciona o 80% da actuación. No decreto 2024-0107 do 8 de febreiro vemos a aprobación do anteproxecto para a mejora e ampliación de parques infantiles Concejo de Cabanas, Parque Infantil As Viñas e Juegos Pinar de Cabanas, con coste IVA incluído de 43.938 euros, máis 5.227,75 euros para a redacción do proxecto. O 18 de febreiro, ese mismo ano, do ano pasado, reciben un requerimento da Xunta de Galiza no que se aprecian algúns defectos que terán que ser enmendados para seguir ca tramitación, como, por exemplo, unha diferencia no orzamento ca certificación de secretaría, como a necesidade de enviar unha memoria explicativa sobre se o parque é unha infraestructura de uso público, é dicir, aberto a súa utilización por calquer neno ou nena, ou se é un parque infantil de uso restringido aos usuarios do centro. Así mesmo, pedían que se lles enviase de novo o orzamento do proxecto estruturado por actuacións, por un lado o parque infantil e por outro o circuito de calistenia para poder delimitar que unidades corresponden a unha e a outra. Mais adiante, o 23 de xullo, vemos unha resolución onde se procede á licitación do proxecto modificado. Mellora e ampliación Parque Infantil Pai As Viñas, redactado polo mesmo arquitecto técnico con un orzamento IVA incluído de 35.059,91 euros. Pasou tempo, recentemente vemos publicado na web do Concello o remate das obras de ampliación do Parque das Viñas. Nada do circuito de calistenia, claro, por suposto. Bueno, máis cousas que non chaman a atención, como pode ser que a subvención da Xunta de Galicia, que nun primer momento subvenciona o 80%, e logo, según vostede, pasa a ser do 70%. Non entendemos. Era un parque que era de uso exclusivo para o pai, así o dicían as súas portas pechadas fora do horario de atención, que o que agora se anuncia como un parque aberto á veciñanza de toda a vida. A verdade, alégranos ter outro espazo lúdico máis para as crianzas, aínda que careza de xogos. A que foi debido a modificación do proxecto? A Xunta de Galicia inadmitiu a parte da calistenia.
non era obxecto subvencionable, polo tanto, o requirimento, pois, querían as partidas detalladas e deron unha cantidade de diñeiro excluindo o apartado calistenia directamente. Consideraron que non era non o consideraron. Entón, foi excluído e, polo tanto, pois fíxose o resto. Sin embargo, nesa subvención si se permiten dúas actuacións. E a Xunta de Galicia dixo que non. Tiñan permiso de costas e de todo para todo. Sí. Vale. Pero dixeron que, bueno, é certo que se permite, pero dixeron que, bueno, que non. Veu parcialmente inadmitida esa parte. Afortunadamente era unha parte moi pequena. Vale. Se supón que van a solicitar ou van a dotar o parque de xogos, o parque novo das Viñas, de máis xogos. Intentaremos facelo e, evidentemente, pois haberá que ver que xogos tamén que para que sexan adaptados e Lógico. É un parque aberto a veciñanza, debería ter algo de xogos, entendemos. Van a rematar, ten idea, ao mellor, de rematar o parque do Concello, a parte que quedou sin facer, ou vai quedar así xa como está? Esa temos idea, o que pasa que estamos a ver cun anteproxecto, máis ben a ver que se pode facer e canto custa e, bueno, valorando preliminarmente que actuación pode levarse a cabo aí. Van a volver a solicitar subvención ou con fondos propios para facer o circuito de calistenia no Piñeiral? Queríamos, o que pasa que aí estamos, por así decirlo, vendo con costas que nos permite novamente facer ou non. Como saberá, a xestión do litoral pois está cambiando de mans, por así decirlo. Neste sentido, pois están a ver todavía pois que cambios e implicacións pode ter para logo poder tomar as decisións oportunas nese sentido. Con respecto do Pai as Viñas, estaba falado coa demarcación de costas que vía ben o proxecto e había dado o visto bo para facelo e incluso había pois algún mobiliario que houbo no Piñeiral que houbo que retirar por desgaste e incluso pois dábase conta de que intentábase pois repoñer de algunha maneira eso e se acaso completar. O Parque de Calistenia é un pouco máis completo, por así decirlo, están a ver un poquinho a ver se nos deixan, por así decirlo. Vale, entón fai un ano sí, ahora non. Entendo. Vale. Vale. Dende o sábado hai un poste tumbado e apoiado nos cables na estrada do Camiño do Río cun perigo inminente de caer. Se ve que non o veron, ou se o veron, pois non sei se lle importa ou non. É un poste, non sabemos se é municipal, se avisaron a empresa pertinente ou que pasa. Valoraron avisar ao 112, aos bombeiros, porque corre peligro. Avisouse a Telefónica e avisouse o 112. Telefónica indicou que viría nun prazo pois non moi apurado, íamos decirlo así, e o 112 tomou nota da incidencia, creo que pasaron por ali ou algo, pero non viron necesario facer ningunha intervención ata que Telefónica non arranxara. Eu quedo abraiado igual que vostede, pero é o que lle podo decir unha vez trasladados os avisos ás entidades pertinentes. Vale, gracias. Gustaríanos saber que valoración fan dos danos causados polo temporal no Concello. Que incidencias importantes houbo? Prácticamente. Sí, principalmente a caída de uns 5 ou 6 árbores grandes. Temos 2 pequenos tamén que foron retirados sen ningún problema. Un que caeu no Batán, que, bueno, complicou o que sería o lemeado público, estiveron 5 días sen el, xa foi arranxado. Ramas e diversas cousas, e 2 postes, un poste e un cableado, que estábamos pendentes de que Telefónica acuda e o solucione. Ningún eléctrico. Vale, moitas grazas, señora concelleira. Vale.
Perdón, un segundiño. Quería lembrar que seguimos en alerta. Aproveito o pleno, que estamos aquí en directo. Lembrar que seguimos en alerta, que pode haber máis incidencias e que se tomen as precaucións necesarias por toda a población. De acordo, gracias. Vale. Outra preguntiña tiña. En data 16 de febreiro do 2024 aprobaron o proxecto Rehabilitación Energética Edificio Concello de Cabanas e solicitaron a subvención por valor de 149.899,20 euros, sendo 80% o valor subvencionable. Denegaron a subvención e están a celebralo iluminando o máximo posible o Concello ou que pasou? Lóxicamente, non. Evidentemente, pois, como vostede ben di, dende o Concello de Cabanas tentamos solicitar unha subvención para mellorar pois, a eficiencia enerxética do Concello e tamén o alumeado público e, lamentablemente, pois esta non foi elixible ou acadou os puntos necesarios para obter os cartos da Xunta de Galicia. Vamos seguir traballando en intentar volver a conseguila nunha seguinte edición porque consideramos que é necesario e porque non só é polo confort, senón por arranxar o tellado do Concello de Cabanas con algunha goteira que de vez en cando aparece, como creo que aquí somos todos coñecedores, consideramos que é necesario pois coidar o que é a casa de todos. Respecto ao alumeado exterior, simplemente pois foi arranxado para que poida proceder o seu encendido polas noites, porque o perimetral son as farolas que colgan das paredes do Concello e sen máis. Moitas grazas. Outra preguntiña. No DOGA do 17 de xaneiro, a Xunta de Galiza saca unha subvención dirixida a prestar apoio aos concellos de Galiza con menos de 10.000 habitantes para que, bueno, está en castelán, para que puedan ayudar a las unidades de convivencia que residan en una infravivienda y no dispongan de recursos económicos para acometer obras que permitan tener las mínimas condiciones de habitabilidad. Desde a Concellería de Urbanismo, estás a facer algunha política para promocionar que os veciños de Cabanas que o consideren poidan acollerse á mesma? Tal como darlle publicidade ou mesmo implicar o Departamento de Urbanismo para apoiar os veciños con información. Como sabemos, o PESION non está aprobado e hai dificultade no Concello con as novas construcións. Este tipo de axudas, que aínda así parecen insuficientes, pois subvencionan ata o 95% da obra con un límite de 15.000 euros, poderían darlle un pequeno empuxe a quen o solicite. A pregunta era: dende a Concellería de Urbanismo, estáse facendo algunha política para promocionar que os veciños de Cabanas que o consideren poidan acollerse a esta subvención? Como darlle publicidade, como implicar o Departamento de Urbanismo para apoiar con información aos veciños e veciñas que así o soliciten? Sí, estamos no traballo previo, houve unha reunión cos servizos de arquitectura municipais e tamén cos servizos sociais. Ambos servizos estarían implicados pois nesta subvención, xa que evidentemente hai que acreditar que se trata dunha infravivenda e polo outro lado pois a actuación, se ben a subvención é solicitada á Xunta de Galicia, a propia actuación pilotada, por así decirlo, polo Concello de Cabanas, é dicir, o Concello pide á Xunta a subvención e logo o Concello executa a subvención na casa ou infravivenda neste caso. Polo tanto, houve unha reunión con ambas partes para ver incluso pois características particulares da infravivenda, que podía ser elixible, que podía ser non elixible, e houve incluso tamén algún contacto co cal, sí, estábamos nesa. Pola nosa parte non foi publicada todavía porque estábamos á esperas de ver con concreción exactamente que abarcaba ou abranguía a subvención en actuacións e cal era a delimitación clara, que isto era moi importante, do termo de infravivenda para poder deixar ben constatado os casos que podían optar a esta subvención. Moi ben. Sabe que hai un mes de plazo, non? Sí, son os meses. Bueno, me quedan... Xa estou rematando,
En relación á obra do aparcamento de Soaserra, sabemos que en outros mandatos do PP o Concello desmontou a Casa Rectoral e o Arcebispado cedeu o espazo por 25 anos ao Concello. Agora, o Concello tamén, con un mandato do PP, rehabilita o aparcamento. Queríamos saber se houve algún tipo de renegociación co Arzobispado para alargar o tempo da cesión. Houve un contacto co arzobispado, neste caso, pois antes evidentemente de pedir a subvención, no cal puxemos en común un pouco pois o que queríamos facer, aínda que tiñamos a cesión, pois considerei apropiado pois poñerme en contacto con eles para falar neste caso da igrexa, dos seus arredores, da problemática que podía ter. E houve conversas, pero non está nada por escrito conforme ampliemos o plazo. Si que é certo que puxeron en común ambas partes en continuar e estender o prazo, pero non hai todavía, por así decirlo, nada firmado nin nada escrito. Nada, entón. A ver, o 23 de febreiro tamén do ano 24 aprobaron o proxecto de mellora da accesibilidade e seguridade da antigua Escola de Lavandeira e solicitaron a subvención para a mellora das instalacións locais utilizados para a realización de actividades culturais. En que quedou a cousa? Tamén lle denegaron a subvención. Sí, esta foi, creo que foi a derradeira que veu denegada. Neste caso, pois, solicitamos pois, un pouco pois, coñecer os pormenores e, lóxicamente, tentaremos volver a acadala. Neste sentido, penso que foi pois esa a sección da calistenia do Piñeiral, a do Concello, si tamén, as únicas que deberían vir, as dúas estas denegadas e a da calistenia parcialmente denegada. A nosa intención, lógicamente, é volver a sacar, concurrir na nova convocatoria, pois mellorando a proposta e o proxecto para tentar acadar os máximos puntos posibles e así conseguilo. Vemos moi necesaria esa actuación porque incluía pois distintas medidas que poderían repercutir pois nunha instalación bastante usada neste caso, por distintas entidades veciñais, considerábamos pois prioritario pois poder darlle unha mellor forma. Bueno, pois nada máis, eu recomendo que tomen nota dos erros nas solicitudes das subvencións, que non lles volva a pasar, porque, desde logo, teñen bastante suerte e apoio en a Xunta de Galicia. Se conoce que cometen erros bastante insubsanables. Moitas gracias e nada máis. Quero facerlle constar que tamén nos deron ou acadamos bastantes subvencións das que solicitamos. É certo que tiñamos estas dúas, parcialmente outra, pero tamén temos outras tantas que viñeron aprobadas e que, sen dúbida, pois nos beneficiamos a día de hoxe, como non pode ser de outra maneira. Señor Varela, adiante. Sí, moitas grazas. Ben, nós no último pleno preguntamos por que persoa dentro do goberno estaba a asumir, persoa do goberno non, perdón, que persoal técnico estaba a asumir o traballo anterior á traballadora do Servizo de Cultura. Bueno, persoal técnico e persoal político. Xa lle respondimos no anterior pleno. E na parte política quen o está levando? Agora, a partir de hoxe ou ata hoxe? Non digo ata hoxe. Se quere lle fago as preguntas ao novo conselleiro, pero non sabrá a resposta. Ata hoxe, evidentemente, como xa lle dixen no anterior pleno, pois estábamos a repartir as tarefas colaborando en equipo na sustitución pois dunha persoa. A partir de hoxe, evidentemente, hai unha nova persoa pois que collerá as tarefas e as levará a cabo. Vale, preguntamos por que estas 4 persoas que estaban formando parte do goberno pois non estabades a comunicar as altas e baixas das actividades escolares ao colexio coa inmediatez imprescindible neste caso e co risco que isto supón na cadea de custodia dos menores. Explico por que isto é un problema. Se uns pais ou nais dan de alta as súas nenas ou nenos nunha actividade e o Concello non o comunica ao colexio, o que fai o colexio é meter a esa nena ou neno no autobús, porque non sabe que está apuntada a unha actividade,
e que non haxa ninguén esperando na parada do bus por ese neno ou nena, porque dan por feito que quedan nas actividades. Polo tanto, rogamos, xa especialmente pois, a nova persoa que vai estar nesa concellería, que, mentras non teñan esa persoa, pois, que sexan máis áxiles na inmediatez que isto necesita para evitar que se perda a custodia dos cativos. Sí, moitas grazas. Ese xa foi un asunto tratado, neste caso, co Eladia Mariño días pasados. É certo que foi un erro totalmente involuntario, pois froito destas sustitucións. Xa foi subsanado, xa está ao día, xa está enviándose calquera tipo de cambio que temos nese respecto. Xa temos un novo concelleiro e recentemente, esta semana, tiñamos xa tamén a lista provisional de persoas admitidas no proceso de sustitución da plaza do animador sociocultural do Concello, co cal tamén contamos en breves con ter a esta nova persoa e volver a estar co equipo completo para poder levar a cabo as tarefas da mellor maneira posible. En calquera caso, como lle digo, xa é un asunto que xa foi tratado co colexio e xa está subsanado e sendo levado ao día como non podía ser de outra maneira. Sí, eso é outra, porque parece que sendo 4 non fan un, porque tardaron bastante tempo en sacar esa praza, a verdade. Ben, outro tema. Na madrugada do pasado sábado 25 tivo lugar un accidente de coche na intersección da Nacional 651 co camiño tras da vila. Nos poden indicar que ocorreu? Saben? Agora mesmo non teño os datos concretos en riba da mesa, eu non lle podría decir, non sei se... Aí o que realmente pasou é que houve unha rotura de augas, bueno, afundiuse o terreo, o coche meteu a roda. Eso estaba avisouse a Viacua, neste caso, por parte do concelleiro, bueno, eso pasou na noite, vamos. Está sendo arranxado agora mesmo. Bueno, nos vimos que ese mesmo día hubo dúas intervencións por parte da empresa de mantemento. A primeira sobre as 10 da mañá. E, bueno, poderíamos poñer aquí un vídeo do arranxo porque é de nota, non? E tanto de nota que ás 13 horas dese mesmo día, pois, volveron outra vez para ali e deixaron o furado como está, fixeron unha rotonda, unha semirrotonda que hai ali no medio da estrada, e nada máis. Di vostede que está sendo arranxado, pois, desde o sábado, estamos a mércores, se non me equivoco, aquelo segue igual. Pero na parte técnica non me podo meter de decir se están agora mesmo esperando algo ou están arranxando algo en concreto. O que sei que foron esa noite, foron ás 10 da mañá, e logo que di vostede de que foron a unha, así, certo? En calquera caso, xa lle digo que habría que ver os detalles. Igual, ás 10 da mañá, pois paralizaron o arranxo provisional por algunha causa que non temos agora mesmo o coñecemento en riba da mesa e descoñecemos, polo tanto, que a motiva. Tamén está a cuestión de que, evidentemente, nunha fin de semana pois non contarían tampouco coa maquinaria, a lo mellor están prevendo os materiais necesarios ou incluso falando tamén coa demarcación de estradas por si necesitan algunha afección ao tráfico para que lle sexa autorizado. Por lo tanto, sexamos prudentes á espera de coñecer exactamente en que paso están. Resúmolle o que pasou. Si non se enteraron, non tuveron desde o sábado a mércores, non tuveron a decencia de contactar coa empresa que xestiona iso para interesarse polo que pasou, bueno, é bastante grave, sobre todo un sitio que está visible, que é unha estrada nacional, por certo, e cun balado que está metido no carril. A actuación das 10 da mañá, pois o que consisteu foi en botar escombro para tapar o burato e, bueno, vimos un avance en pisóns, non? Agora úsanse os camións como pisón, para diante para atrás, para diante para atrás, bueno, xa non falo do ridiculismo, non, daquela. E que pasou? Que rompeu todo e empezou a salir auga, que foi a segunda actuación a das 13 horas. Bueno, creo que 4 días son máis que suficientes para saber o que van facer aí e o que pasou. Vostede debería saber que trámites se fixeron, se está pedindo autorización a estradas, se non, que van a mañar, que rompeu, cal é a gravidade da situación, porque ali non volveu ninguén de Viacua desde o sábado.
Xa yo lo estou dicindo. Con Biacua falei o mesmo sábado. Logo tamén volvín a falar o domingo para ver como estaba a situación porque a estaban monitorizando. E xa lle estou dicindo, evidentemente, teñen que facer acopios de materiais, teñen que notificar a demarcación de estradas, pode haber afección ao tráfico e teñen que arranxar todo iso antes de chegar ali e facer a reparación completa porque imagino que terán que abrir pois, un pouco arredor. De acordo? Sí, a afección ao tráfico haina desde o momento que está ocupando un carril e que, bueno, eu as veces que pasei por aí vin coches a punto de esnafrarse con eso. Con eso eu digo, e pasei varias veces. Non pensa vostede que isto é unha mostra máis da necesidade desa actuación completa da humanización da Nacional 651, que levaba, por certo, esa reparación? Estou de acordo en que o saneamento dese lado ou desa parte está completamente vello e desgastado e hai que proceder á súa renovación. Non me opoño en absoluto. De feito, pois, xa como se falou en anteriores plenos e xa o falamos tamén no extraordinario de decembro, neste caso, como os cartos non daban para todo, pois teremos que facer un trozo da humanización. En eso estamos. Neste caso, falei co redactor do proxecto en xaneiro para apurarlle a que nos remita, pois, neste caso, unha proposta que podamos plantexar e ter en riba da mesa. O problema é ese, o problema é que vostede solo fala, porque leva falando de que ten proxectos, primeiro era a desculpa do verán, despois a desculpa do Nadal, e vamos a xaneiro e seguimos esperando, non temos nin idea dos proxectos que ten previsto vostede propoñer como alternativa á súa renuncia a reanxar toda esa zona. Entón, non sei, canto quere esperar máis? Non sei, díganos, canto máis vamos ter que esperar para ter proxectos en riba da mesa que podamos debater sobre as actuacións que se van a levar na Nacional 651? Pois espero que o mínimo posible. En calquera caso, como vostede sabe, é un proxecto amplo, complexo, que abarca moitas actuacións bueno, se estamos esperando a día de hoxe non se olvide que é porque quedou 2 veces deserto. Entón, igual hai que cambiar algo do que se facía no proxecto para que haxa empresas que concurran. E, polo tanto, así o faremos, para tentar que a terceira pois, sexa vencida e podamos licitar a obra con éxito e acometer a súa mellora. Non renuncio eu a súa totalidade, se trocea por unha cuestión de custos. Moi ben. Ten vostede pensado cumprir nalgún momento o acordo plenario de actualizarnos a nós e a veciñanza sobre as situacións das obras da Ponte de Pedra? Pero vostede non se deu conta de que tivemos unha comisión na que dimos unha dación de conta das obras da pedra recentemente, ademais. Bueno, Non estou cumplindo o acordo plenario con esa dación de conta. Pois mire, Estou informándolle. non está cumprindo desde o momento que non nos mantén informados. Pero como non llevo manter informados se convocamos unha comisión e un punto do día no que eu lle explico o que estamos a facer? No mes de decembro e pedida pola oposición, non por... É unha comisión a semana pasada. E vai ser ese asunto na orde do día? Como se vai ser a orde do día? Na Mire, comisión din conta, neste caso, das últimas novidades do arranxo da Ponte da Pedra. Fai unha semana. En pleno, refirma en pleno. E que máis lle dá a vostede que lle informe en comisión ou en pleno? Bueno, non é o mesmo, porque o acordo plenario é informar a oposición e a veciñanza. E a veciñanza non ten acceso ás comisións. Bueno, pois se mirarán formas de informar a veciñanza entón. En calquera caso, como xa falamos tamén na comisión, a propia demarcación de estradas vai habilitar un punto de información das obras para que a veciñanza poida acercarse e consultar as fases das obras, en que parte e que afectación teñen en cada momento. Co cal tamén coido que a veciñanza vai estar perfectamente informada. Como ten que ser. Ben, vimos que se abriu un expediente de responsabilidade patrimonial por danos derivados das obras que a P9 fixo en Irís. En que estado está ese expediente? O descoñezo agora mesmo. Vale, porque en relación a iso tamén queríamos indicarlle que a canalización de auga que se fixo non é que quedara moi ben porque a auga segue facendo das súas. Entón, bueno, revisen esa actuación que fixeron aí.
Queríamos preguntar tamén se fan algún seguimento das obras, porque as obras recentes, máis alá desa innecesaria actuación na senda do litoral, da que xa se falou, tamén no camiño do Cadaval ou o rebacheo que se fixo nas viñas, xa se están levantando o camiño. Non sei se están facendo seguimento desas obras. A bala reparouse xa. Xa o reparou a empresa. A verdade que foi unha cousa extraña. Eles mesmos sorprenderonse tamén porque algún tipo de mezcla, algún material caeu ali que desfixo completamente o betún. Quedou a garbilla sola. Foi algo accidental, simplemente. Non... E en relación ao rebacheo das viñas, O rebachar rebachouse, non hai moito nas viñas. sí, pois deberían de pasar para ver como quedou, como está. Aí hai que facer unha actuación un pouco máis grande que esa tamén. Moi ben. Preguntamos tamén polas actuacións que teñen previsto no camiño das Cádivas, onde hai un perigo de desplazamento de terras. Xa preguntamos no anterior pleno, en novembro, e nos dixeron que actuarían en 2 meses. Que actuarían inmediatamente, pero levan 2 meses e non fixeron nada. Non sei se teñen previsto facer algo tamén aí. No, vamos a ver. Facer, mentre non teñamos o proxecto, estudio geotécnico, estudio topográfico, está niso. Está pendente, xa está para facer tanto unha cousa como a outra. Primeiro hai uns pasos que hai que seguir, que máis quixéramos nós, que telo xa arranxado. De feito, temos xa unha cifra do proxecto, do estudo topográfico e do estudo xeotécnico, aproximadamente 8.000 euros Casi 9.000. casi 9.000 euros os estudos e a redacción do proxecto, co cal pois xa está avanzado para acadalo e poder leválo a cabo. Ben, respecto ao novo parque do Pai das Viñas, que día instalaron finalmente os xogos infantís? Non lembro exactamente o día que o instalaron. Sabendo que non cumpriron o requerimento da Xunta, non, de telos instalados o 12 de decembro, conseguiron evitar a devolución da subvención? A subvención está perfectamente xustificada e non vexo que haya ningún problema. Ademais, hai un informe técnico que xustifica precisamente como se levaron as cousas e se levaron. É como vostedes ven din, onde o técnico fala, os demais pois xa non temos nada máis que engadir neste punto. Ainda teñen sorte de que non lles veña unha inspección por aí, porque, bueno, as falcatrúas que fan. Ben, con respecto á publicación nas redes sociais do pasado venres 24, queremos transmitirlles a felicitación que nos trasladan as usuarias do PAI polo bo encadre da fotografía, porque coa colocación estratéxica da cámara, como queda a casa de xogos, conseguiron que non se vise a pila de escombro de terra que aínda continúa ali, entre o Valado e o Parque de Rosalía. O sea, un remate de obras maravilloso. Segue estando, hoxe pola mañá seguía estando. Cando teñen pensado retirar eses restos de obras? Esa actuación ali, pois intentaremos acondicionar o parque da mellor maneira posible, pero xa máis completamente, porque ali pois había tamén o que é a decoración do parque, que tamén sufría pois algún tipo de inclinación e movimento, co cal tamén hai que aseguralo para maior seguridade da xente que está ali no parque, co cal a idea é pois poñer en valor toda esa zona de arredor do monumento e facelo dunha maneira pois completa. Ben, do mesmo xeito, pois hoxe tamén vemos que algunha das pezas de tella asfáltica do que cubren esa cuberta xa están desprendidas, algunhas voaron e apareceron no camiño, outras están a piques de soltarse. Non sei, tamén na parte máis baixa hai xa filtracións de auga e pingueiras. Está obra en garantía? Van facer... Está en garantía e está reportado xa a empresa que levou a cabo en este caso esta obra, este proxecto, para que proceda ao seu arranxo o máis axiña posible. Ben, unha última pregunta, xa se falou, pero respecto ao tema do uso público, hai forma de acceder a ese parque fora do horario do PAI? Que eu saiba, sí. Se alguén non pode acceder, pois que o traslade. Esa instalación e esa infraestructura, como vostede sabe, ese edificio pois xa abranga máis utilidades. Neste caso, pois temos o local de As Viñas pola parte de abaixo, temos o PAI en riba,
está ese parque aí e, polo tanto, pois, é unha instalación pois, que, afortunadamente, pois, dáselle uso e os veciños e veciñas de Cabanas pois, aproveitan día a día para as súas actividades ou o Concello de Cabanas os seus servizos ali en parte. E hai algún protocolo de uso compartido en horario de funcionamento do PAI? Non, evidentemente, en funcionamento do horario do PAI, lóxicamente o PAI sempre vai ter prioridade. Bueno, teño dúas ou tres preguntas. Suspenderon as actividades polo aviso de temporal? Non había actividades ao aire libre O 25? que eu saiba. O 25, eu tendría que mirar, pero o 25 que eu saiba non había actividades ao aire libre. Vale. Por que tardaron máis de 24 horas en activar as alertas de temporal nas redes ou na páxina do Concello? Cando todos os concellos da volta xa tiñan o aviso tanto da Consellería e xa tiñan publicado en todas partes tanto que se suspendían actividades como avisaban aos veciños e veciñas de que había unha alerta de temporal que se ven non entraba hasta a madrugada, a xente debería de coñecelo porque todos sabemos que fixo moi mal tempo antes de que entrara xa o que era a hora na que tiñan prevista en Meteo Galicia a entrada do temporal. E pensei a que non había actividades, o sábado persistía o temporal. Acaba de comentarlle ao meu compañeiro que estaban 4 persoas sustituindo a técnica de igualdade, a animadora sociocultural que era a que levaba todo o tema das actividades. E 4 persoas que dice vostede que estaban facendo o seu traballo, 4 persoas non son capaces de facer unha alerta de temporal en tempo e forma, de avisar aos usuarios das actividades si vai haber actividades ou non vai haber actividades e en todo caso, pechar as instalacións. Pero, a ver, imos ver. Para empezar, o Concello de Cabanas nin activa as alertas nin as desactiva. Xa sei que non as activa, pero Vamos a pode ver. avisar aos seus veciños de que hai unha Pero alerta, o como aviso... fixo en outras ocasións. Estou falando eu, por favor. O aviso é un extra maiores que, dende logo, donde o Concello de Cabanas quérese dar e dase. Pero o aviso parte da Dirección Xeral de Emerxencias dependente da Xunta de Galicia, que é a que coordina e establece os niveis de alerta. Ben, establecido o nivel de alerta, como vostede ben dixo na súa intervención, o aviso non entraba ata a madrugada do día seguinte. Polo tanto, unha cousa é cando poñen ou establecen que vai haber, neste caso, unha alerta laranxa por ventos ou unha alerta vermella por temporal costeiro, e outra é cando entra en activo esa alerta e canto dura. Polo tanto, o aviso feito, neste caso, o sábado, foi feito para avisar a poboación do que se aveciñaba nas próximas horas. E foi feito de acordo aos criterios establecidos polo 112, copiando o nivel de alerta e poñendo. Pero non é o Concello de Cabanas o que ten que activar ningunha alerta nin facer nada. E, polo tanto, os avisos consideramos que están perfectamente dados para alertar a poboación. É certo, como vostede ben di, que antes da activación da alerta había moi mal tempo, evidentemente. Pero eso non é obxeto de publicación. Non é obxeto de avisar ás persoas que son usuarias dunha instalación que ten os canalóns colgando e que se molla constantemente. Non é o Concello ou unha persoa responsable do Concello non ten que avisar de que non se pode celebrar unha actividade porque, como a alerta que establece o 112 non entra hasta a madrugada, pois entón vai a decidir a propia persoa que dá a actividade, vai a decidir que ali non se pode dar unha actividade polo risco
que corren os canalóns que están colgando de que se nos veñan en riba mentras estamos facendo a actividade. Ten que decidilo o propio monitor. Non hai ninguén do Concello que avise de que non ten que decidilo o propio monitor ás 9 da mañán. Non pode avisarnos ninguén do Concello de que non vayamos, pese a que non está activada todavía a alerta, que non entra hasta as 6 da tarde, pero que non se pode dar unha actividade en este caso, polo perigo que se corre ali. O monitor foi moi prudente e considerou, pois, neste caso, facelo así, e así está ben. Pero, sen a alerta activada, non existía unha base, vamos dicir, legal incluso que motivara. Se pode suspender, evidentemente, pero a alerta non estaba activada e, polo tanto, había mal tempo, pero nada máis. Mal tempo. Se o monitor ou monitora con mal tempo decidiu cancelar a actividade polos motivos que sexan, pois benvidos sexan e, por suposto, a prudencia sempre por diante. Pero non había alerta no momento no que decidiu tomar esa decisión. E, polo tanto, os avisos quedaron perfectamente dados. Perfecto. Nos podería decir en que situación está o tema do aparcadoiro do día 8 na parcela cedida polo Gadis? Si xa se renovou a concesión? Sí. Sí. Está renovado tamén ata finais deste ano. Donde consta? En que expediente consta eso? Lle buscarei o número e Vale, lle dou porque acceso queremos se ter lle parece. acceso. Xa yo deixo aquí anotado para darlle. Vale, e unha última pregunta, bueno, máis que nada porque pues, nos acabamos de enterar de que coa nova incorporación dunha persoa, dun concelleiro novo, que lle parece poñer a un home na Concellería de Igualdade? Non se trata dunha cuestión personal, se trata dunha cuestión de principios, de representación, de compromiso coa igualdade, coa diversidade, etc. Entón, quería saber a súa opinión sobre este aspecto. Pois mira, nin me parece nin me deixa de parecer porque creo que calquera persoa con independencia do seu xénero pois poderá levar a cabo unha labor que repercuta nunha consecución dunha maior igualdade na sociedade e na veciñanza. Neste caso, incluso a posibilidade de que sexa un home pois pode ser beneficioso na parte na cal pois será unha persoa que polo seu xénero poderá liderar este movimento e dar exemplo a outros colectivos e outra xente de como se pode seguir mellorando e reducindo ao máximo calquera acción ou feito ou palabras que a miúdo pois poden ser ditas con mala fe ou con mala intención por parte de algunha persoa. Polo tanto, pode ser todo un exemplo para o resto de colectivos, especialmente o colectivo masculino, pero é que, ademais deso, todo este debate tampouco é especialmente importante, xa que, como vostedes sabe, as listas van por un orde, as listas nas eleccións son paritarias, teñen que levar o mesmo a igualdade entre homes e mulleres e por orde e seguimento das listas lle tocaba a él e, polo tanto, será a persoa que lle toca a que recolla as tarefas e continue adiante. Por suposto, a igualdade pois pasa precisamente porque unha persoa que lle toca o seu turno recolla as tarefas e desempeña esas tarefas o mellor posible sen andar mirando precisamente se é de un xénero ou de outro. No, eu comentaba porque, bueno, en primeiro lugar a Concellería de Igualdade, en este caso aquí é de Igualdade, Dereitos LGTBI, normalmente son concellerías que están ocupadas por persoas que viven en primeira persoa, non? As desigualdades, as discriminacións e que loitan por erradicar este tipo de situacións. Aínda que calquera persoa, como ben vostede di, pode mostrar empatía por un tema, é innegable que pertencer a este colectivo teña unha perspectiva pois máis vivencial, non, dos problemas aos que nos enfrontamos. E logo, bueno, pois
realmente creo que acaba de decir coas súas palabras, de manifestar, non? A importancia que lle dá o seu goberno á igualdade. Era porque era o que lle tocaba na lista, non? A Concellería de Igualdade debería de estar liderada por alguén que entenda en primeira persoa as problemáticas e destes colectivos, non? E que non só se trata de xénero ou de identidade, senón dunha traxectoria e dun compromiso. Isto me leva a outra pequena pregunta que vai para o novo concelleira de Igualdade. Que experiencia ten vostede na loita pola igualdade? Como xa lle dixen, o compromiso pode ser acadado por calquera persoa con independencia do seu proceder. Neste caso, o compromiso adquírese aquí, co xuramento e coa toma do traballo, que é o que finalmente pois, vai amosar un compromiso á hora de levar a cabo estas tarefas. Lóxicamente, somos conscientes da sensibilidade ou das dificultades que algún colectivo, pois como o que vostede facía referencia, pois pasa ou pasou na súa vida, en momentos que todos lamentamos porque deberían ser cousas do pasado. Se ben é certo que vostede manifesta, esa sensibilidade, lóxicamente, pode ser capitaneada por algunha persoa que pertenza a eles, tamén é certo que precisamente poñer a outra persoa de outros ámbitos ou que non pertenezca a eses colectivos á fronte e a pelexar por isto, tamén pode dar unha imaxe de unión da loita contra esta desigualdade e de unión de toda a sociedade para intentar acadar os obxectivos que precisamente buscamos, que non son outros que unha sociedade igualitaria na que se respetan os dereitos de todos e de todas. De acordo? Podeme contestar a pregunta directamente ao concelleiro ou vai a contestar vostede? A miña pregunta foi: que experiencia ten vostede na loita pola igualdade? Vai a contestar vostede en nome de outra persoa? Sí, porque son o portavoz, a pregunta Vale, está pois como contestada. portavoz me pode decir que experiencia ten o novo concelleiro na loita pola igualdade? Señora González, a pregunta está contestada. Seguinte pregunta. Non me contestou a pregunta, me soltou contestei. hai unha perorata contestándome a que sí que hai diversos colectivos que sí que se poden ver afectados, pero que vostede non lle ve importancia. Bueno, pues este nomeamento envía unha mensaxe equivocada, señor alcalde. Se pon un retroceso na conquista de dereitos e espazos que costou moitas décadas de esforzo acadar. Por eso, bueno, igual tiñan que reflexionar un pouco sobre esta decisión, non sobre outras, que ao mellor é unha persoa que vai a levar perfectamente cultura ou servizos sociais, pero creo que en este caso deberían de reconsiderar a súa decisión. E si pode para o próximo pleno contestarme a esta pregunta da experiencia que ten esta persoa, porque non o vai a deixar falar vostede, que experiencia ten esta persoa na loita pola igualdade, o agradecería. Xa lle dixen que, para empezar, eu son o portavoz. Segundo, vostede está falando xa dun retroceso en dereitos e demais. Hai 2 horas que tomou posesión, xa hai un retroceso. Home, xa, o retroceso era de antes. Evidentemente, vostede o único que quere é facer malos augurios. Aquí o lamentable é precisamente pois a xente que lóxicamente pois non está para augurios, senón que está para que se lle bote unha má e se mire de axudades. Esas son as verdadeiras persoas. Este é un tema bastante sensible como para andar xogando as políticas infantís, de acordo? Eu non estou falando de políticas infantís, estou falando precisamente de políticas reais de igualdade. Señora González, que son estou as que falando faltan neste concello. Estou falando eu. Por favor, non interrompa. Estoulle a dicir que precisamente estes colectivos son os que máis sofren e os que máis axuda necesitan. Como para andar facendo política infantil indicando que existe un retroceso polo nomeamento de un concelleiro apenas 2 horas despois de que tome posesión. Vamos deixar traballalo. Haberá cousas boas. Quizás algún erro tamén haberá. En ese caso, pois, haberá que falalo e haberá que actuar en consecuencia se o hai.
Pero vamos deixar traballar a xente, vamos deixar que fagan e que veñan co compromiso de traballar, e logo, se hai algunha crítica que facer, non dubido que vostede a vai facer, pero non estea facendo críticas e indicando retrocesos 2 horas despois de tomar posesión. Nin 2 horas, que son as 12:30 e ás 10:30 comenzaba o pleno. 1 hora e media despois. Entón, vamos deixar traballar a xente. Este é un asunto bastante sensible como para andar dándolle voltas. De acordo? Algunha pregunta máis? Non. Señor Pérez Sardiña. Ben, bo día a todos e a todas outra vez. Benvido novo concelleiro, porque agora sei que lle podo dixir polo menos a palabra. O concelleiro que se acaba de incorporar. E a nosa primeira pregunta para él foi a que lle fixemos exactamente a mesma. O grupo, a todos os seus compañeiros do grupo de goberno, a comezo da legislatura. Que obxectivos e plans vai desenvolver nas concellerías en que vai ser concelleiro delegado? Como xa lle dixen, o concelleiro pois, acaba de tomar posesión, está poñéndose ao día, evidentemente, deste goberno e das distintas áreas nas que se estaba a traballar pola parte da antigua concelleira. Hai diversos obxectivos nestas áreas. O principal que debemos de desenvolver neste caso é o acordo do seguimento bioxen coa subdelegación do goberno para poder pois, seguir de cerca e poder realizar unha comisión na que forman parte a subdelegación do goberno, tamén a delegación do goberno, o Concello de Gabanas, así como Garda Civil e Policía Local, na que as distintas pois, víctimas son tamén asistidas, cóntase coa colaboración do Concello de Cabanas. Esa é unha dos obxectivos máis prioritarios nestas áreas. Estou convencido de que o novo concelleiro pois, seguirá a traballar para continuar cos avances que a antigua concelleira, a señora pois, Fontán, pois xa había engadido. De acordo? Na grande parte no que se pon ao día, pois evidentemente pois, poderemos avanzar máis. A mí parece moi ben que se poña ao día, pero a anterior concelleira renunciou no mes de novembro. Eu, sinceramente, vexo bastante improvisación e suxírolles que resolvan ese problema. E sobre as manifestacións que acaba de facer, manifesto claramente o meu desacougo, porque se fale de infantilismos ou cousas destas, porque está fora de lugar. Non me parece correcto, pola súa parte, que empregue ese tipo de linguaxe, e máis falando dun tema como ese, que vai falar de violencia de xénero. Eu creo que vostede acaba de pasar unha liña moi perigosa nese sentido, neste pleno. Non se pode dirixir unha muller como se acaba de dirixir agora mesmo. A mí pareceme indecente. E teño que manifestalo públicamente. Fun correcto na pregunta, pero o primeiro que lle teño que decir é que se ten que poñer ao día despois de 2 meses que tardaron na sustitución, vostedes teñen un problema grave. E se o concelleiro, que ten nome e apelidos e ten voz, que eu teño ya escoitado, incluso nas redes sociais e todo iso, non ten capacidade de ter voz siquera neste pleno, vostedes teñen outro problema máis engadido. Conclusión é bastante clara. Suxírolle a corporación que tome medidas e dunha vez por todas, porque esta situación non é sostible. Eu xa dixen o que tiña que dicir. Seguinte pregunta. Non, antes respondemos esta. Eu non creo haber traspasado ninguna liña, señor Pérez Sardiña. Revise as súas palabras, señor alcalde. Déixeme intervir, señor Sí. Pérez Sardiña. Revise as súas Precisamente, palabras. revisando as miñas palabras e lembrando, aínda que logo as volva a ver, o que estaba a dicir era que precisamente este é un tema moi sensible para facer un xogo infantil. Nada máis. E tampouco creo haberme dirixido a ninguén desta corporación en ningún termo de mala educación ou impro. Eso vaya por diante. De acordo?
queda evidentemente a grabación para que vostede tamén a poda ver e poda revisar que eu fun completamente respetuoso con todo con todas. E o único que califiquei de infantil foi, neste caso, a política de criticar un retroceso 2 horas despois de que un concelleiro tomara posesión. Nada máis. Eso non é irrespetuoso. Por favor, proceda coa seguinte pregunta. Suxírolle que abandone o ton paternalista. Nun tema como eses. Queda claro? Eu, por favor, lle pido que formule a seguinte pregunta. Desculpe, iso dixeno antes e vostede que quixo meter o que bueno, a horta, non? Métese na horta e vamos á horta, non hai ningún problema. A súa actitude é paternalista, polo tanto, pedídolle que retire esas palabras. Eu non considero haber tido unha actitude paternalista, sinceramente. Eu estou me dirixíndome con toda a calma do mundo, un bon to, e nese sentido, pois, non teño nada máis que engadir, señor Pérez Sardiña. Non retira as palabras, verdade? Bueno, pois reitero a miña suxestión á corporación que creo que quedou bastante clara. Seguimos. Seguinte. A preocupación, bueno, trasladanos unha preocupación en relación ás fragas do Eume. Que lle formulamos segundo a seguinte pregunta. Podenos explicar que relación ten asfaltar o aparcadoiro que xa existía no Grisario? Xa quedou manifestado aquí no pleno. No Grisario de súa serra, non se equivoquen. Porque parece que fixeron un aparcamento en Cabanas, no titular, pero que resulta que é o aparcamento de toda a vida do Grisario de súa serra, non? Entón, que relación ten asfaltar o aparcadoiro que xa existía no Grisario de súa serra coa conservación do Parque Natural das Fragas do Eume? Ese aparcadoiro está dentro do ámbito das fragas do Eume e, polo tanto, foi unha actuación que se enmarcou dentro da subvención deste parque. Toda vez que o seu uso, ainda que sexa preto dunha igrexa, pode servir para máis adecuacións ou servicios públicos. Dende ser o punto base de algunha punto de reunión, camiñata, incluso algunha festa como as que houbo en decembro do ano pasado a Santa Eulalia, co cal enmárcase dentro dos obxectivos da subvención, xa lle digo, estando dentro do ámbito da actuación territorial do Parque Fragas do Eume, foi elixible o proxecto, evidentemente, a subvención non xa dan senón é para cumprir cos seus obxectivos. Nós non discutimos que sexa útil para os veciños. O que lle preguntamos é que nos aclare esa relación co Parque Natural. Que esteña dentro do Parque Natural non quere decir nada que teña que ver coa conservación do Parque Natural das Fragas do Eume, que é a pregunta que lle fixemos. Seguimos sen resposta pola súa parte. Ten algo máis que engadir? Non teño nada máis que engadir que lle poida dicir agora mesmo. En todo caso, revisando a documentación da subvención, as súas ordes do aparcadoiro disuasorio. Sí. Poderemos dicirlle algo máis. Como? Perdón. Como aparcadoiro disuasorio. Aparcamento disuasorio para que? Para evitar que se aproximen o menos posible os coches á zona da Fraga. É un aparcadoiro, en principio, inicialmente para visitantes. Sí. Bueno, pero tamén se pode aproveitar para facer unha festa, para... Bueno, os veciños, por certo, en canto á utilidade dese aparcadoiro, xa nos trasladaron o seu malestar, porque hai unha parte que... a ver quen se vai a encargar do seu mantemento. No Concello? Quen se ocupa do mantemento? Igual que sempre. Igual que sempre, non? O sea, incrementamos o gasto de mantemento. Quen se encargaba antes dese aparcadoiro? O Concello tamén. Sí, bueno, así estaba, claro. Agora o poñemos mellor para que xa non estea como estaba antes. No, agora vai estar peor. Na súa opinión. Sí, bueno, a ver, vai estar peor, iso está claro. Na miña opinión, non. Estou trasladando a opinión dos veciños. Vostede verá.
A min, personalmente, chamaronme para que fora a ver o que foron facer ali. E funo ver, entendín perfectamente que é o que estaba mal. Vostedes falan cos veciños? Sí. Seguro? Os cales non deben de ser os mesmos porque a nosotros... Evidentemente non son os mesmos, pero bueno, iso xa o sabemos, non teñen por que ser os mesmos. A nosotros Non teñen por que ser os mesmos. Eu non lle dixen iso. Vostede, respóndeme o que lle estou dicindo. Están de acordo co que fixo ali perfectamente, non? Vale. consideramos unha moi boa actuación que pon en valor tanto o arredor da igrexa como E San conserva Bartolomeo, as fragas do Eume, sí. que Sí, sí. axuda a ter ese lugar con máis valor e un lugar que forma parte das fragas do Eume, polo tanto o conxunto de fragas do Eume gaña valor tamén. Sí, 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 conserva as fragas do Eume, efectivamente. Ten toda a relación. Esa era a pregunta, señor alcalde. Despois as outras consideracións son outras cuestións. Eu a que lle fixen foi esa. Ben, tiñades que comentar tamén que como fala moito cos veciños, saberá que o alumeado de Formarís leva 2 días apagado. E se non o sabe, digo yo. Eu penso que está... De Formarís. Claro. En Formarís non me chegou aviso disso. Ves, como falan moito cos veciños, eu xa sabía. Aí Bueno, cando falan cos veciños normalmente, algún veciño dilles que teñen que ir sustituir unha luz e tardan 2 meses ou 3. Agardo que tarde un pouco menos. Estamos convencidos de que se tardará menos. En calquera caso, tamén debemos avisar que, lóxicamente, froito das últimas tormentas eléctricas, precisamente as alertas laranxas e demais, houbo numerosas incidencias do alumeado público no percorrido e no termo municipal do Concello de Cabanas. Polo tanto, as incidencias teñen un volumen moito superior estes días e, lóxicamente, iso dificulta un pouco o arranxo. Ademais, seguimos tamén, neste caso, en alerta, co cal hai certas actividades que están máis difíciles que con un tempo adecuado para leválas a cabo. Será notificado á empresa e será arranxado na maior brevidade posible para que, evidentemente, se tarde o menos posible. Somos conscientes, evidentemente, de que estes días sí que temos un pouco máis de incidencias, pero van a ser repostas todas enseguida. Sí, como fala moito cos veciños e veciñas, iso é evidente. E naquela os veciños teñen que falar con vostedes reiteradamente para que fagan as cousas. Así que non se preocupe que xa lle recordaremos cales son os problemas. Bueno, comentaron en relación ás incidencias do temporal, que acaba de falar del, que, bueno, que se dedicaron a retirar árbores. Tamén o meu agradecemento aos veciños e veciñas que retiraron árbores pola súa conta de risco de camiños municipais, porque ali non apareceu ninguén. Eso vai por diante. El seguinte, ainda non rematei de facer a cuestión, por favor. Nese caso, non comentaron esas incidencias, polo que vexo, que falan pouco cos veciños e veciñas, iso é evidente. Queríamos preguntar a maiores, porque non só caeron árbores. Non só caeron árbores, senón que ademais houve un apagón en súa serra e outro na Pedra do Couto. Entón, en relación a esa situación, teñen coñecemento, o Concello ten coñecemento desa situación, que medidas adoptou o Concello en relación a estes problemas, porque fala vostede que houve apagóns en iluminación pública, efectivamente, o da Pedra do Couto a día de hoxe está solucionado, o de Formarís segue sen tocarse, pero está solucionado porque a empresa que desa zona actuou. No caso do alumado público da parte de Formarís, evidentemente, non houve apagón na zona de Cabanas e ali non apareceu ninguén. Ese é o motivo, fundamentalmente. Nin o Concello, é dicir, a empresa xa como funciona, as casas non quedamos en luz, pero o que son os veciños, a ver, o que é o alumeado público, foise. O Concello por ali non aparece. Entón, queremos preguntar tamén que medidas adoptaron en relación á súa serra e a Pedra do Couto, porque ali tamén houve problemas. Vaya por diante que onde vostede di que non aparece o nadie do Concello, sí, ali estiven eu con eses veciños que estaban retirando esa árbore e ali estiven con eles, co cal, sí, ali estiven. Por tanto, alguén do Concello sí apareceu. Con respecto ao alumeado público de Formarís, vostede se ve que existe unha incidencia no alumeado público de Formarís, pode, eu non o digo que non o estea a facer no pleno agora mesmo, pero no día no que suceda, tamén pode, por favor, deixeme terminar, por favor. Non, perdón.
pode vostede repercutilo pola calne que vostede queira ao Concello de Cabanas, porque evidentemente, pois como vostede sabe, pois pode ser que se tarde algún intro ou algún momento en aparecer alguén do Concello por ali e que tardemos, polo tanto, en darnos conta de que existe unha incidencia no alumeado público de Formarís, pero vostede non ten máis que notificalo pola calne que vostede proceda e nosotros daremoslle traslado á empresa de mantemento que o fai. Evidentemente, se ninguén nos avisa de que hai un problema no alumeado público de Formarís, é complicado poder facer o arranxo con rapidez ata que nos demos conta. De acordo? En relación aos cortes de electricidade, sabemos dos cortes de electricidade polos usuarios, xa que a empresa non nos notificou nada. Pola nosa parte, o que fixemos foi poñernos en contactos coa empresa ou coas empresas para, en primeiro lugar, amosar o noso malestar por non informar ao Concello de Cabanas dunha cuestión que, ademais, as empresas eléctricas teñen información en tempo real e, por outro lado, urxirlles ao seu arranxo o antes posible. Indicaron que tomaban nota e a partir de aí pois, quedamos á espera de que cambien o seu proceder cando teñamos incidencias deste tipo. Sí. En relación bueno, os apagóns, bueno, só ser efectivamente un apagón, pero concretamente no Pedro do Couto, o que pasou, bueno, tanto en Soser como no Pedro do Couto foron unha gran, bueno, son ramificacións dun raio que caeu sobre esas zonas. Na Pedro do Couto incluso chegou a meter pois, en casas, en súa serra non houve ese problema, pero sí que saltou a luz e salta habitualmente. Entón, bueno, non o que lle suxerimos é que se dirixa claramente a empresa que ademais o Concello ten contratada como comercializadora, que é Naturgy, e que proceda a mellorar a suministración eléctrica a esa zona, a súa serra, porque os problemas ali son recorrentes, polo tanto vemos insuficiente a súa actuación. Seguinte cuestión, na Pedro do Couto, en Formarís, eu creo que o que deben de facer é revisar inmediatamente a iluminación pública e os postes, porque, concretamente, nos postes da empresa bueno, que son as comercializadoras, ou neste caso, bueno, a que leva mantemento, que é de Porto, de Sucesadores Leira, nalgún dos postes entrou ese raio por eses postes. Haberá que revisar, polo menos, o alumeado público, porque non sei para que están aquí, simplemente para decir que sí que fomos ou que sí que apareceron nun das moitas árbores que caeron. Nunha. Estou dicindo veciños, e non foi un, foron varios, eu teño contado varios, e falado con eles tamén. Entonces, por certo, non vexo eu, non o vin eu, en varias retiradas de árbores. A continuación, en relación ao que son as árbores que están aínda caídas sobre os camiños. Hai unha árbore caída pola parte de abaixo da escola de Irís, que cae sobre os cableado tanto de telefonía como de iluminación pública. Está afectado directamente á iluminación pública. Suxírolles que se poñen en contacto cos propietarios ou que o Concello proceda a súa retirada para evitar danos sobre a iluminación pública. No Camiño do Portiño hai 2 eucaliptos sobre o Camiño do Portiño tamén en Irís. 3 árbores que están colgando directamente sobre os viais. E con período de caída, evidentemente. Eu non os vin por ali. Aparte, un pouco máis arriba, do que é a escola de Irís, teñen ali pendentes os pinos. Simplemente, se foron ali, e viron como caeron varias polas, xa simplemente por iso xa tomarían medidas. Pero non sigo sen ver tomar medidas. Están sempre, no, este mes, por outro mes, no, por o seguinte. No, a ver, é que non lo ten que decir e non sei de que maneira. O sea, eu non podo dicirlo no pleno. Claro que podo dicirlo. Como podo facer unha proposta de obras no pleno, que é o que fixen, xa resolvendo todos os líos que anda montando, con que si correos, con que si comisiones, con que si non sei que, mire, as cousas son moito máis sinxelas, Falas aquí e se acabou.
E son tan lexítimas para decirlles aquí como no outro lado. Mira que lle digo. E se non lle valen, porque acaban de demostrar, xa lle dixen antes, non escoita as propostas que fixemos durante todo o pasado 2024. Parecenos absurdos que non mande un correo para preguntar as cousas que xa lle dixemos. Absurdo. A iso se dedica. Sigan así. Vai retirar esas árbores que están colgando nos camiños? En relación ás árbores que vostede di, pois sí, evidentemente temos tomado nota e está mirada tamén a actuación para a súa retirada. Evidentemente son árbores concretamente a que está por debaixo da escola de Iris con bastante perigo, teñen afectación, sí, a cableado de distintas empresas, ten que ser visto tamén polos técnicos das distintas empresas a hora da súa retirada porque é unha árbore perigosa. Con respecto a que vostede, pois, díen non retiramos árbores, non sei canto. Mire, eu quixera lembrarlle cando vostede mesmo, nas redes sociais, publicou unhas polas que caeron aquí na estrada que vai para Mugardos, despois da carretera de Cardeita, ao carón do centro de saúde, creo que eran as 8 da mañá, os 7:30 por aí aproximadamente, dun temporal, e que eran unhas polas, vostede, pois, evidentemente, pois, notificou en redes sociales que axudou na súa retirada para liberar a carretera. Ben, vostede pode ir hoxe en día por ali, comprobará que non existe nin a pola nin a árbore xa. Está retirada e está feito unha limpeza dese terreo para garantir a seguridade vial e a seguridade peonil da xente pois que transcorre día a día por ese lateral. E como esa, outras fincas. Polo tanto, dende o goberno, faise as limpezas e estes árbores non serán excepción, tamén se farán. Outra cousa é que pola actuación concreta de árboles, haxa que demorar un pouquiño, teña que ser visto por un técnico, teñamos que reportar a Telefónica ou teñamos que facer outras accións previas á retirada do árbore. Pero non teña vostede ningunha dúbida que ao igual que o terreo ao carón do centro de saúde, estas árbores tamén van a ser retiradas e o farán con toda a brevidade posible porque, dende logo, que son eu o primeiro interesado en telas retiradas canto antes. Co cal, sí, non se preocupe que van ser retiradas. Bueno, eu creo que lle debo recordar que esas árbores afectan a viais públicos. Non estamos falando dunha estrada de Deputación, bueno, neste caso da Xunta. Estamos falando de viais públicos municipais. Viais públicos municipais. Enténdeo? E alumeado público, cableado de alumeado público municipal. Non sei se o entende, ao mellor ainda non entendeu. Eu creo que yo deixei bastante claro. Non estou falando de outras cuestións. A mí pareceme moi ben que se cortasen esas árbores en Cardeita, non é algo que demandou a veciña que estaba ali, é algo que era necesario tamén para unha seguridade no centro de saúde, é algo que solicitei en varias ocasións neste pleno que se fixera. Pero a min que me diga que retiren as árbores ali e que siguen as do cementerio, que siguen as de Iris, que siguen outras moitas por aí adiante, sin solucionar, evidentemente non me di nada bo da súa xestión. Nada bo. Que me busca? Un exemplo que estaba fácil para decir, non, eu xa fixen, eu xa estou. E o resto, pois, bueno, xa se irá facendo cando poida ser. Ou cando lle apeteza. Tamén outra posibilidade. No cementerio estamos moi contentos, porque os veciños que lles pedimos que cortaran, cortaron. Non nos fixo falta vostede. É a única parcela que sí que nos fai falta o Concello desaparecido. Diz que atoparon un propietario que estaba nun concello próximo. Señor alcalde, o señor que levaba todo iso morreu fai 2 anos. Que nos conta? Que nos ven contar aquí? Películas. Que realmente non o entendemos, que se facemos unha análise en profundidade e facemos un monográfico sobre a súa actuación, pouco se salva. Moi pouco. Porque o que nos contesta nos plenos non ten nada que ver despois por realidade. Non sei que contactamos cos familiares dese señor. Vostede con quen contactou?
Se actualmente os eucaliptos siguen ali ao lado do cementerio, riba dos nichos, que caen en calquera momento. Despois a foto para vostede, tanto aquela como a outra. Se que suxírolle que se poña as pilas. Xa lle dixen 20 veces neste pleno. Parece que non escoita. Non sei se ten algo que dicir. Sí, evidentemente, o estado do expediente agora mesmo non lle podo dicir cal era. Mellor. Sí é certo que, aínda que morra algunha persoa, como vostede ben di, hai algunha persoa que hereda ese ben e, polo tanto, hereda os seus dereitos e as súas obligacións tamén. Será cuestión de ver como estaba, porque evidentemente eu non lle podo dicir agora mesmo. Pero sí que é certo que cada expediente pois, leva un trámite e uns plazos, evidentemente, pois hai expedientes que son resoltos antes e hai expedientes que son resoltos con máis lentitude por distintas características que poidan afectar ao terreo, aos propietarios, que haxa que facer máis dun requerimento, dificultade para localizalos. Eso non significa que o expediente non sexa traballado, non sexa levado e non sexa executado co único fin de facer o desbroce das especies arbóreas que dificultan e están en situación irregular. Pero non se engane, non é o único do centro de saúde, nin moito menos. Todos os expedientes son levados a cabo. E se hai algún que manifesta ou ten algún retraso, pois evidentemente é de lamentar, pero eso non significa que non sexan traballados, neste caso, polo persoal técnico do Concello de Cabanas. Sí, iso entendemos, que o persoal técnico do Concello de Cabanas ten que facer o seu traballo, evidentemente, pero a nós, preocúpanos, por exemplo, que veciños que non son propietarios sexan notificados como propietarios. Iso sí que nos preocupa. E iso aquí pasa reiteradamente, en reiteradas ocasións. E temolo documentado. Recentemente notificaron, en vez de notificar o número 14, notificaron o número 16. A unha señora que non era propietaria dunha parcela que non lle correspondía, por exemplo. Erros administrativos, así espesos. Como imos confiar en que se fagan ben as cousas se non coñecen a xente? Nin saben a quen lle mandan as cousas. Imposible de confiar. Iso sí que o temos claro. Unha señora ven e pregunta: Xosé Manuel, é isto? A min que me queren dicir este concello? Pois poño mal de mirar. Pero que lle mandaron? Se usted non é propietaria desta parcela. Esa é a situación real do Concello de Cabanas a día de hoxe. Andan a paus de cego. Facendo, bueno, pues, o que poden, claro. O que poden. Non me extraña que despois nos digan nun pleno que notificanlle ou notifica, bueno, atoparon un propietario nun tal. Non, mire, perdoe, eu non lle dixen que fora propietario, dixen que era a persoa que levaba ese terrego. Morreu fai 2 anos. Ben, Eu discrepo igualmente con vostede. xa sei que discrepa, pero vostede notifica. Estou falando eu. Xa sei que discrepa, pero vostede notifica. Estou falando eu. Como lle digo, se evidentemente houve algún erro administrativo, pois algún erro administrativo, evidentemente, pois o lamentamos e lóxicamente, pois non é o que desexamos ni moito menos. Iso non significa que, evidentemente, o que non fai non se equivoca, E se alguén se equivoca é porque está a facer cousas. De acordo? Entón, se hai algún erro, pois o lamentamos. En calquera caso, esa persoa ou as persoas que teñan algún erro deste tipo non teñen máis que notificalos que non é a persoa propietaria que tratase dun erro e o asunto por parte desa persoa queda máis que resolto. Non ten tampouco unha gran dificultade nin unha subsanación moi complexa. Por lo tanto, pois, se así fora, pois non ten máis que dicilo e xa estaría. Dende o Concello continuarán as investigacións para atopar o correcto propietario ou propietaria. Sí, iso seguro. Sí, o seu buque insignia tamén fai augas, evidentemente. Neste caso, e non unha, senón varias, ten varias vías abertas aí, Así que atenda o que lle estou dicindo. Porque a maiores, claro, acaba de decir que no Aparcadoiro Adreal foi renovado ata fins deste ano, dixo, non?
Polo aparcadoiro do Areal Aparcadoiro do Areal, o sí, Gadis. sí, o do Gadis. Bueno, Sí, é o ten- aparcadoiro do chalet das ten- Raiolas de toda a vida. A min ten- o do Gadis é unha cousa que se inventaron vostedes. ten un novo ano. Sí, é dunha inmobiliaria. Ese terreo é dunha inmobiliaria, por certo. Como vostede asina, é como inmobiliaria. Supoño que, bueno, solicitei por escrito acceso ao expediente, como a anterior vez, a ver se existe, porque como non di que dou en a informarnos, non nos informou, bueno, pues estamos preguntando, para algo vale este pleno, non? Queremos lembrar que tamén polo que se ve, o Concello tamén fai augas en notificarse a si mesmo. Porque, mire, aí se creo que non pode fallar, O que ten que cortar as silvas que están pola parte de atrás é o Concello. Que fai o tractor do Concello rozando os camiños cando menos falta fan? Pregunto. En vez de rozar as silvas que ten ali en zona urbana, en pleno centro do núcleo do Areal. Núcleo urbano. Ten unhas silvas que pasan 2,5 metros por riba dunha persoa. A ver, non. Si, eso non pode ser. Iso, a mí pareceme moi ben que se rocen os camiños dos montes no inverno. É o momento máis adecuado, o máis indicado, o que se fixo toda a vida, que é o que me acorde, toda a vida se rozaron os camiños no inverno, segundo o Concello de Cabanas. Pero ten unhas silvas de 2 metros e pico aí no centro do Areal. Ou tamén ten o silveirón aí montado no parque da Torre, ao lado das vivendas, sen respetar as distancias. Pero claro, como o Concello non se cumpren as distancias, tampouco rozan. Son propiedades municipais. Claro, teñen moito traballo, eu entendo que teñen moito traballo, pero tamén fagan unha reflexión. Que fan co tractor rozando no inverno? Que fan? A miña pregunta, moi sencilla. Porque ao final o que teñen que rozar é unha erva que non levanta nin isto. Nin isto, chan. E teñen as silvas de 2,5 metros e diste, a ver, pero onde está o Concello aquí? Pregúntolles. Van facer algo? Van rozar ali no Areal, van rozar o Parque da Torre, van deixar de redar. O primeiro, o noso tractor para o traballo de aí abaixo non vale. Bueno, por valer vale, pero levaría igual 4 veces máis que un tractor normal. Está avisado unha persoa xa, unha empresa para que o faga. E agora mesmo o tractor anda en algunha pista forestal que quedou por aí sin facer. Sí, xo sei que quedou nalgúna pista forestal, que corta un cacho, outro cacho os loureiros quedan colgados no camiño, e así anda todo, pero bueno, eu aí non sei se van revisar as obras que fan ou non, ou as actuacións que fan, pero, sinceramente, fatal, Esas porque me cadran ali ao lado, pero as que vou mirar máis lonxe por aí andan, é dicir, as que vou mirar ali ao Areal ou que vou mirar a Parque da Torre, por aí andan tamén, é dicir, iso hai que rozalo. Non pode estar así. Entón, pois, sobre a parcela do Areal, pois teño que volverlles outra vez, porque hai unha cuestión urbanística aí que quería preguntarlles. Pero tamén fixeronme caso, foron rozar ali a beira rúa que está ao lado do colexio, que está ben, que nos parece moi ben que nos fagan caso unha vez. Si, ás veces, pero simplemente por fallo, non, aí equivocáronse. Equivocáronse, e voulle dicir por qué. Está claro, ademais, a parte de rozar, a ver cando se acordan de coller a terra, quitala a terra que caeu sobre a beira rúa, quitala e facer a beira rúa como hai que facela. Dicir, iso tamén haberá que facelo. Estiveron rozando outro día, que me parece moi ben, pero quiten a terra. Pero a semana pasada estiveron sacando... Terra non. Eu penso que sí. Pois non chega aínda, ou seja, limpen ben. Non digo que chega ni que fose suficiente. Non sei o que, a ver, eu digo yo que o que vin é que é insuficiente. Dicir, non... Sí, pero que esa tarefa estaba a ser... Bueno, pois agardo que completen a tarefa. Como iba un pouco así, cousas que ten que facer o Concello en canto a limpezas. Ben, quédanos, en relación á parcela do Areal, tiñamos que preguntarlle se nos pode chegar informe dos servizos urbanísticos sobre a apertura do aparcadoiro. Hai informe municipal? Non creo que sea informe municipal, teria que miralo en calquera caso.
Ben, e por preguntar se a mellor está noutro expediente, pois xa solicito o informe, bueno, xa solicito as dúas cousas. E despois tamén queríamos preguntar se hai informe xurídico en relación a algunha memoria da alcaldía, se houve unha memoria da alcaldía para a realización desa actuación, porque o lóxico é que haxe unha memoria da alcaldía, haxe un informe xurídico de que se son gastos propios do Concello, que é un servicio propio do Concello, entón gustaría non saber se se fixo esa tramitación. Unha vez temos cedida a parcela a todos os efectos do uso do Concello de Cabanas e, polo tanto, o seu mantemento corresponde ao mesmo Concello de Cabanas xa sen máis dilucidamento de documentos. Vostede sabe que hai unha normativa para que tamén cumprir os aparcadoiros? Está publicada, que está publicada no BOE. Sábeo? Non o sabe. Vale. Que non pase nada, ¿eh? Que non pase nada. Bien. Que bueno. Carpas. A festa das carpas. Canto gastaron en carpas o ano pasado? Pois non lle teño a cifra eu concretamente. Bueno, pois consulten, se non o A saben. consulto sí, ya remito, eso sí. Vale, grazas. Teñen aí esa parte. Despois tamén lle teníamos que comentar que, bueno, iluminaron efectivamente o semáforo de Areal, moi ben, está estupendo. Vese, falta do lado da farmacia, que tamén lle lo solicitamos, pero, resulta que o semáforo do Areal fundeusille a luz verde da parte de abaixo, é dicir, que está á altura da división dos vehículos, entón non se ve, non? Se se chega moito, vese a vermella, pero non se ve a luz verde. Entón, coñecen esta situación e cando teñen previsto sustituíla, esa luz verde inferior. A maior brevidade posible, neste caso a empresa que leva o mantemento pois necesita pedir a peza porque non a ten evidentemente no almacén e iso leva pois máis días dos habituais para un arranxo deste tipo. Ben, temos tamén a iluminación do túnel de Irís, que tamén anunciaron pois, a bombo e a platillo nas redes sociais. Pero encenderon todas as luces, evidentemente, na foto do Concello, pero hoxe se van por ali, está unha luz encendida e outra non. Unha sí, unha non. Iso, primeiro, non cumpre a normativa de iluminación de viais públicos, porque provoca unha rápida contracción e expansión do que é o iris, entón é perigoso. O que hai que ter é unha iluminación continua. Entón, agora mesmo non a hai. Cal é o motivo? Fundíronse. Vale, pois... Está avisado tamén. Está avisado. Suxerirles que... Suxerirles que as sustituen canto antes porque xa leva bastante tempo así. Xa leva bastante tempo así. E a reixa, nese mesmo túnel, nesa mesma entrada do túnel, tamén lle lo dixen? Sí, aí tamén había que facer unha actuación. Eu casi estaba pensando un pouco, pero que é unha das pistas que sí que debíamos de meter en algún momento para facer incluso un aglomerado ou algo, que tamén está bastante... E igual podíamos incluir a reixa esa nesa actuación. Bueno, eu suxerirles que busque unha solución temporal, porque iso, Sí. bueno, a ver, está perigosa, e aparte que pode que unha persoa pode meter aí a pé, tranquilamente, que hai persoas que van a andar e non se dan conta, perfectamente. Despois para os coches tamén é un pouco problemática, a ver se non se pinchan aí rodas e todo iso, tal como está, A xente anda con cuidado, que sabe, pero a xente que non sabe, métese e, bueno, pode pasar calquera cousa. Están advertidos. En relación ao problema, non. Comentaron aquí os compañeiros o problema que houve aí no cruce das Cavadas coa Nacional 651, que efectivamente, bueno, a mí como me sorprendeu de vostedes foi que coñecían bastante pouco, ou polo menos responderon bastante pouco en relación ao que pasou ali, non? Non me quedou claro que actuación van realizar para resolver o problema, porque, en principio, eu sí que estiven ali pola mañá, a primeira hora, de feito. Estiven coas persoas que tiveron o problema, estiven coa señora, bueno, coa familia que tivo o problema ali. De feito, a señora non meteu unha roda, meteu o coche completo, o dianteiro.
quedou sen a dianteira. Ou seja, fastidiou toda o que é a defensa de diante, quedou fastidiada, enterrada, e cun camión que lle viña detrás. Que houve sorte. Entón, o que vimos ali, efectivamente, bueno, a primeira hora en principio non se pensaba que por aí saíse auga, porque non se vía sair auga. Pero despois, a partir de que veu outro choupe, efectivamente, rebosou, saiu para fora, cando xa, en principio, o que foron os servizos da concesionaria de abastecemento de auga e saneamento, botou en tubo ali, rellenou con terra, pedras e todo iso. Además, bo relleno, era bo relleno, iso teño que dicilo. Pero iso foi con posterioridade, como pisaron, efectivamente, non foi a cousa máis cos medios que tiñan, o primeiro que atoparon, evidentemente, pero o que pasa aí é un problema o mesmo que pasou tamén na Costa do 21. Exactamente o mesmo, desgaste das tuberías e rotura. A máis ou menos a mesma altura que a Costa do 21, aproximadamente. Estamos falando de mesmas alturas, avarías importantes no sistema de saneamento á mesma altura pola parte de arriba do que había antes, non? Están rompendo as tuberías por sistema, entón, aí hai un problema maior. Entendemos. Non só en relación nacional, senón tamén en relación a Costa do 21. Pódese repetir no futuro, porque esas tubaxes teñen que ser cambiadas. Completas. Non? Ben, canto van tardar? Porque, non se sabe exactamente, supoño que terán que facer presupostos e todo iso. Aí teñen que abrir toda esa zona. Hai que facer un repintado xa, porque é un perigo no cruce que hai, como se meten os coches aí, agora mesmo. Os coches que veñen de abaixo teñense que desviar, métense contra os coches que veñen de frente, que van para as cavadas, que paran aí nesa parada. Aí eu creo que habería que pedir polo menos un repitado ou que o Concello repintase coa autorización de carreteras xa, porque se pode producir un accidente. Estou bastante preocupado por esa situación. Xa houve un accidente, non fagamos máis. Hai unha reunión mañá na demarcación de estradas en Coruña para precisamente, entre outras cousas, tratar ese arranxo para que axilicen o máximo posible pois calquera información ou trámite que pola súa parte tiveran que facer. Podemos solicitar, evidentemente, pois o repintado, lóxicamente. É que ten que ser xa. É que eu non sei a que están esperando. Porque se prolongan a obra tanto tempo, evidentemente, aí vaise producir un accidente. Eu estou no vendo vir, É moi fácil, porque os coches paran no stop que é un descanso, é un refuxio para meterse para o camiño das cavadas, e os coches de baixo non paran, Entón, aí hai un problema. Da parte de arriba tamén, é dicir, ven o coche de arriba, desvíase, ou hai calquera cousa ali, montas un lío moi fácil. Hai un problema de seguridade vial importante. Eu non sei se pedir un informe de policía local, pero eu creo que debería ir mañá con informe da policía local debaixo do brazo. Está feito, ese informe da policía local. Non existe un informe da policía local neste punto. Pero tampouco... Suxerímoslle que o faga, por favor, e que vaya con algo serio a falar a demarcación de carreteras do Estado, porque sempre estamos igual. Eu recollo o guante, pero en calquera caso a da propia demarcación de estradas pois xa conta con técnicos que pasan incluso a diario por aquí e xa teñen tamén a labor. E logo a empresa que repara neste caso a rotura da tubaxe na zona tamén conta con persoal especializado e técnico que foi o que acometeu ali a sinalización arredor desta obra. Obviamente, toda a sinalización sempre é benvida e sempre ben recepcionada para intentar acadar a maior seguridade vial nese punto, pero iso non significa que non haxa xente, neste caso, pois na empresa responsable do amaño, que estea de responsable desta sinalización e levando a cabo
a todas as medidas que consideran oportunas para evitar un accidente. Lóxicamente, o risco cero únicamente vai existir cando a reparación estea feita e todo este problema resolto. Mentres tanto, algunha probabilidade hai que vai a vela, incluso co repintado do cruce. A nosa intención sempre é ter a menor probabilidade posible de accidentes nese sentido, así o intentaremos falar tanto con eles como coa demarcación de carreteras en Coruña. Bueno, eu suxestión xa lla fixen. En relación ao informe da Policía Local, porque é necesario, e vemos necesario. Non é só que vexa eu cando paso por ali, senón que teñen que ser o persoal que ten o servicio do Concello o que se ocupe un pouco de colaborar e de evitar males maiores. Se demarcación de estradas non ve o problema, polo menos hai que ir informado e hai que informar. Porque además é un vial de moito uso municipal ese. Ainda que seña de titularidade estatal, os usos son fundamentalmente de carácter local e de proximidade. O sea, son prácticamente moitos veciños pasan por aí todos os días. Por lo tanto, é algo que entendemos que sí que se pode facer e deberíamos de facelo. Ben, en relación a temas de persoal, rematou o proceso de consolidación de persoal que vostede, bueno, que dixo que iba a rematar o 31 de decembro. Están a maioría das plazas xa resoltas. Únicamente houve algún erro co contrato que incluía algunha notificación, o horario estaba mal posto e, polo tanto, houve que refirmalo. Queda a firma destes documentos corrixidos, pero iso non significa que non teña validez a estabilización levada a cabo antes. Entón, todo o persoal laboral que estaba inmerso no proceso xa ten contrato? Queda unha persoa. Queda unha persoa? Que posto é? É o arquitecto municipal, pola necesidade de contar no tribunal con distintos funcionarios de tipo A1, que evidentemente foi imposible de acadar, incluso solicitar a asistencia técnica a Deputación da Coruña e outros concellos para reunir o tribunal cualificador que realice a operación. En calquera caso, o tribunal será feito. Eu entendo que serán breves e xa é unha cuestión de que se poñan de acordo nunha data e nun día. O sea, que quedou unha praza fora dos prazos establecidos. Vale. Ben. Vai a ver, oferta de emprego público para este ano. Todavía estamos mirándolo. Lóxicamente, como vostede ben sabe, nas áreas de personal fomos primeramente por esta parte. Temos tamén outras actuacións tamén importantes que facer no caso do acordo regulador ou do convenio laboral. En principio, podría ser, como vostede ben sabe, temos algunha plaza vacante, neste caso na Policía Local ou similares, pero habría que velo. Sí, hai outra de obras, dúas de administración, vacantes. Hai unha de Policía Local, unha de obras, dúas de administración que están vacantes. Bueno, que son en principio vacantes ou que teñen algunha incidencia. Están aí algúns deles. Bueno, hai unhas vacantes que non están cobertas e outras que están cobertas en precario. Eu que estou preguntando precisamente por esas situacións. Evidentemente, Policía Local, de momento van cubrindo cos policías locais que hai, bueno, auxiliares no verán, que de momento vai sendo suficiente, pero é necesario cubrir a terceira praza, efectivamente. Persoal de obras, vai haber xubilacións vindeiramente, en vindeiras datas. Constituíse a bolsa de sustitucións do persoal de obras para a praza de peón, para a praza de conductor? Houbo bolsa de sustitucións? Non estaba prevista nas bases. Non estaba prevista nas bases, non? Vale. Estaba para todas as demais e non para esa, precisamente.
É o que lle podo dicir eu agora mesmo. Ou non está prevista nas bases, pois non houbo Que maravilla. forma de facelo. Vale, moi ben. O que máis importa é o persoal de obras, vale. E o que máis fai falta é o que menos se pide. Ben, así vamos ben. Tamén lle tiñamos que preguntar por dous servicios públicos, bueno, o servicio tema de bueno, o Colexio Leda de Mariño comezou unha campaña para matricular nenos no colexio para o vindeiro curso. Vimos que o Concello de Cabanas pois anunciou esa matrícula que mata en marzo por aí. Pódenos explicar un pouco en que situación, que nos informen do Consello Escolar, en que situación se atoca, bueno, que previsións ten o colexio en canto a matrícula, que o que van, bueno, que medidas van a adoptar e que previsións teñen de cara ao ano que ven, en canto a dotación de profesorado, grupos e todo iso. Pois principalmente o que se está facendo é unha xornada de portas abertas para que os pais poidan ir visitar o colexio e ver a súa situación. A raíz de aí, pois, habrá que ir tomando medidas según vaya sendo a situación. No Consello Escolar non falaron de previsións. En canta sabe a matrícula, o número de nenos que están aí matriculadas? Non sei decir exactamente, pero bueno, yo respondo en calquer momento Por escrito? mismamente. Agardo que sí. O registro de saída mesmo. Estou lle facendo unha pregunta formal aquí. Vostede pode contestarme agora, se non tengo dato non pasa nada, poden contestarnos no seguinte pleno ou por escrito se o desexa. Iso como vostede queira. Bueno, como falou un concelleiro, co que tiña que falar tamén de outro tema, ao final, a cesta de Nadal perdida chegou ao seu destinatario. Entendo que sí, porque quen veu a por ela foi un familiar. Con respecto a outra pregunta que fixo sobre as carpas, entre 18 e 20.000 euros. Que se Xa mirou esa. Vale, pois agradezo xa. Estimadamente. Estimadamente. Veu por un familiar. Por ela un familiar, sí, iso foi o que me contestou por teléfono, pero a ver, vostede, a persoa que me chamou a min, achegoulle o seu enderezo para que lle remitisen para ali a cesta de Nadal. Fixeron unha encomenda moi sinxela. Non entendemos como non enviaron esa cesta, tal como solicitou o traballador municipal, porque lle iba a ser moi complicado, ou non lle quería complicar a vida a familiares, o que fora, o que seña, non? É dicir, a vostede dase conta de que a cesta de Nadal non chegou en Noiteboa, non chegou en Ano Vello, e tampouco chegou nin en Reis. Cando lle chegou a cesta de Nadal a esta xente? Descoñezo a data, pero se veu a súa filla, entendo que lla fixo chegar. Non creo que seña tan ruín. A filla veu un pouquiño antes de Reis. Pois entendo que lla faría chegar. Que iso non mo dixo vostede a min, pero a mí sí que mo dixeron. O sexa, non lle chegou en Noiteboa contando con que lle iban a enviar. Non lle chega en Noitebella contando que lle iban a enviar. A sorpresa creo que foi maiúscula, non? Se lle querían dar unha sorpresa ao traballador, á persoa, a sorpresa xa foi tremenda, non? Esa é a miña opinión, vaya. Descoñezo a data na que chegou. Mire, a próxima vez que teñen que facer algo así, de verdade, e máis, non teño ningún problema, recolleu a cesta e envío leu por correo, porque vostedes non saben. Enviaráselle directamente a súa dirección. É que foi o que lles pediu ao principio, que eu non sei que non entenderon do que lles pediron. Farase así no próximo ano e listo. Vale. Agora xa sabe. Non se preocupe, veño por aquí e envío ya eu sin ningún problema. Que me chamou precisamente por iso. Mire, Xosé Manuel, que aquí non nos está chegando a cesta de Nadal, démoslles o noso enderezo e non nos chega. A min esa situación realmente non me parece nada agradable. É a primeira vez que vexo algo así, Por lo menos respetar o mandato. A ver, se un traballador municipal o fai así, eu creo que non lle lo dixeron por tal, pensaron que era máis cómodo para eles, para os seus familiares, o que sexa. É unha decisión da persoa a que ten dereito unha cesta. Ademais, que está establecido no convenio laboral e todo iso. A ver, que non está obrigado a mandarlla. Bueno, pois mire, se o Concello ten algún problema económico para non mandarlla, pois miren, junten, se non hai ningún problema. Como facemos con isto?
min acabaron chamando, preguntándome preocupados. Por que fan cas cestas nese concello? En calquera caso, débese poñer en contexto a situación das cestas, é dicir, repártense alrededor de 30 cestas actualmente cada ano. Pois, houbo un problema nunha cesta. Sabe vostede, pois, que Problema. Pois sí, houve un problema, houve un malentendido nunha cesta. Un problema. Todas as demais foron, lóxicamente, correctamente entregadas, foron correctamente levadas a cabo. Lamentamos, evidentemente, o erro con esta cesta. Como xa lle digo, non se vai tomar, non vai haber problema en Miren, leválo ao seu enderezo en futuras ocasións. vostedes teñen o enderezo, verdade? Como teño eu. Como mo diron a min tamén, visto a preocupación que lle xerou. Eu acabei chamando ao señor Joel para resolver esta situación. Eu creo que o mínimo que teñen que facer vostedes é enviarles unha carta de desculpas. O mínimo. Porque iso non se fai. O mínimo, Aparte de mandarlle a cesta para o ano que ven, suxírolles que lles envíen unha carta de desculpas. E asuman a súa equivocación. Que xa me parece non sei, neste concello sempre pasa algo coas cestas. Non sei que problemas teñen, que acaban montando problemas coas cestas. Ata coas cestas. Que mire que é algo fácil, Son 30, acábame de decir son 30, home, son 30, isto non é nada. Vamos, eu non quero xa pensar en as empresas que teñen que estar repartindo, pois, centos e centos delas. Mi madre, aí xa pode pasar calquera barbaridade, non sei, é que eu non escoitei nada disto en mi vida. Nunca. Non quere dicir que 30 sexan 200 ou É que unha ali como se o gran fosen. multinacional. É que Quere dicir claro. que hai que poñer en contexto, porque nós evidentemente aquí sabemos todos os datos e información, pero calquera que escoite parece que é o gran erro de Cabanas, pois todas as demais foron entregadas correctamente, houve un erro con unha, finalmente veu a filla a buscala, ben, pois un pequeno malentendido nunha entrega, pois neste caso deste paquete, desta cesta, non ten maiores. A ver, malentendido non é, foi unha equivocación, señor alcalde. É unha equivocación. Alguén lles traslada unha dirección para que lle envíen unha cesta e non o fan. Pasan as datas e a sorpresa, claro, ten que ser mayúscula. Eu falo de sorpresa porque me dixo o concelleiro que era unha sorpresa. Mellor querían facerlle unha sorpresa. Non, mire, perdón, a sorpresa foi que vostedes entregáronlle 2 días antes de Reis a cesta a esa persoa. A ver, acababan prácticamente de entregar, cando me chamou a min a señora aínda non sabía que estaba nas mans da súa filla. Miren vostedes o que fixeron, Que primeiro díxome que lle foi a recoller o fillo, claro, o fillo desde Inglaterra tiña moito tempo para vir a recoller, sí, efectivamente. Pero vostede dase conta da barbaridade, non é que sexa un erro, Iso é incompetencia directamente. Que cousa máis fácil hai coller unha cesta e enviala por... Se mandan hasta... Ahora os cocidos mándanos para non sei onde a través de correos. Os cocidos de Lalín, Concho. E correos todos contentos e aí facendo unha entrevista na televisión de Galicia. Bueno, isto é unha maravilla. Estamos máis aladas novas tecnoloxías, xa. E o Concello de Cabanas ten ata un problema para mandar unha cesta por correo. Home, miren, non me fastidien. Que? Eu é para botar destensionar un pouco isto, porque senón que o toman todo a peito. Concho. Ben. Tiñamos, quedame unha serie de cuestións aínda. A parte da situación do colexio, tamén lles tiñamos que preguntar que opinión lles merece a situación, a atención sanitaria do Centro de Saúde de Cardeita, polo cal nos están chegando bastantes queixas dun médico que está aí. Que medidas están adoptando en relación a esta situación?
Sí, temos bastantes queixas nós tamén da actitude deplorable dun médico, pois que parece ser que non está a levar o traballo como debe ser. Son numerosas as queixas, inclusive pois algún grupo de persoas pois tentou presentar unha queixa máis con a recollida de firmas na que participaban. Eu, ademais de amosar o meu apoio a esta pois, recollida de firmas, incluso participar da actividade que permita facer máis forza das queixas tamén dende o Concello, pois chamamos primeiramente ao Departamento de Persoal do Sergas para darlle traslado desta situación que estábamos a ter aquí actualmente e tamén solicitamos nunha conversa pois coa Consellería de Sanidade pois que por favor tomar algunha medida con esta persoa porque é recurrente, parece ser tamén que non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que esta persoa pois incluso pois con sancións leves apercibimentos de distinta índole e que polo tanto pois tomará unha decisión máis importante con esta persoa e advertirá ou tomará sancións de outra índole para reconducir a súa conduta que repercute pois, na saúde dos veciños e veciñas do Concello de Cabanas. Ademais da chamada aos Sergas, que se lembro agora foron dous, tamén houbo pois coa Consellería de Educación pois unha conversa neste sentido para emplazalos a que fixeran algo con urxencia. Consello de Sanidade. Bueno, eu suxírolles que teñan unha entrevista con Inspección Médica e que tomen medidas. Porque as cousas que están facendo, dende o noso punto de vista, non atender persoas que teñen que ir por urxencia, que a mellor pues, tiveron gripes graves ou, bueno, problemas graves, e que tiveron que estar agardando 7 días para a atención, iso non pode ser, porque se nega a atender a unha persoa por urxencia, unha persoa que ten dificultades respiratorias, que ten problemas tal, a ver, sei de unha, sei de outras que lles cambia a medicación, incluso establecida por especialistas. Sei varias cousas que a min é que me poñen un pouco de problema en canto a se realmente se está tendo unha atención adecuada ás persoas, tamén malas contestacións, é dicir, malos modos, non pode ser, iso non se pode permitir. Entón, do noso punto de vista, hai que tomar medidas e hai que moverse un pouco máis, non chega con ter unha reunión cos Sergas, tamén haberá que falar con a inspección e advertiros de que hai unha situación complicada. E a xente está bastante cansada desas actitudes, está poñendo queixas, está promovendo queixas a nivel xeral, están recollendo firmas, polo que estamos vendo, non é unha situación nada agradable para a atención para un servicio de calidade no Concello de Cabanas. De feito, moita xente está cambiando por outros centros de saúde porque non hai atención. Mais ben hai desatención. Un médico só non pode facerse cargo de todo o centro de saúde. Vai a atención temos neste momento, Temos un e metade de outro. Entón, suxírolle que tome medidas a maiores. Tamén temos outra cuestión en relación ao que temos que preguntar sobre o camiño da preguiza, que estaba pendente tamén de arranxo, segue pechado despois de moitísimos anos, xa van, bueno, farán 8 anos próximamente, que ese camiño se pechou, están facendo algo en relación á parte de limpalo, que o limparon recentemente, pero non vimos nada máis. Sí, solicitamos tamén orzamento para a nova adecuación do proxecto para poñelo en condicións en valor. É certo que xa había un proxecto con anterioridade, pero como vostede ben saberá, pasado un tempo e coa inflación que tivemos recentemente, pois os precios enseguida desactualízanse. Aí o asunto, evidentemente, é que é un camiño pois, que vai ser dos caros, por dicilo rapidamente, porque evidentemente necesita unha base para poder acondicionar e refacelo de novo. Xa houbo algunha proba para encontrar roca pola parte de baixo para ver a que cota estaba, a que profundidade e como habría que facelo. Dende logo, pois,
Sí, hai, o sea, a idea é facer aí un proxecto, valorar canto custa e ver cando podemos levar a cabo, dado que vai ser unha actuación que vai ser importante cun custo económico bastante elevado. Ben. Tamén o camiño, bueno, comentou antes, apuntou en relación ao aparcadoiro do Grisario, que falou co Arcebispado, trasladou a proposta que lle fixemos ao comezo da legislatura para ampliar o camiño de Irís no lugar da igrexa. Nesa conversa exactamente non. Suxírolle que o faga. Aproveitando que fala co Obispado, pois esta proposta xa está desde o principio da legislatura. Falamos concretamente da ampliación do camiño de Irís precisamente na igrexa, que é onde máis estreito é. Volvemos a recordar, porque vemos que se esquece. Seguinte cuestión, temos tamén que trasladar queixas queixas pola atención en oficinas xerais que nos están chegando. Entón, entendemos que debe de mellorar a atención en oficinas xerais e que se deben dar unhas pautas polo menos para que os veciños saian informados cando se lles devolve un papel ou que se lles explique, sobre todo as persoas maiores que veñen aquí e que non se lles trate tampouco de malos modos. Suxerimos que se adoten medidas. En relación tamén a moción que aprobamos no pleno de novembro en canto a inundacións, temos que comentarlle, perdoe. Non, en relación anterior que perdón, non me consta ningunha queixa. Sí, a min Agora chegaronme mesmo, queixas verbais. Non digo que non a teña vostede en constancia, simplemente que non me consta a min e, intentarei sobre todo informarme para ver exactamente porque de cara a mellorar necesito algún dato máis para poder realizar os cambios pertinentes. Eu aquí fago con carácter xeral, evidentemente, Sí, pero en privado non teño ningún problema explicar o que pasa. Por favor, prosiga coa seguinte. Sigo coa seguinte, que son inundacións. Que trámites realizou en relación a proposta que se aprobou no mes de novembro? Aprobamos unha moción, non? En relación ás inundacións, aí pedíanse unha serie de propostas, de informes, de trámites e todo iso. Por exemplo, o problema que pasou aí nas Cavadas agora mesmo, esa rotura do saneamento, entraba dentro desa moción perfectamente, como tamén entraría o problema que houve no que a Costa do 21 tamén, efectivamente, o que pasa no cruce da Estrada de Laraxe coa Estrada da Xunta, tamén, non? Aí teñen varias cuestións que nos gustaría que houvese unha resposta, aparte de reunións de marcación de estradas e todo isto. Eu creo que habería que poñer todas esas problemáticas que xa falamos e que xa acordamos neste pleno, poñelas en común e mirar cales son as necesidades máis inmediatas. Fixeron algo? As necesidades aí parecen estar claras. Sabemos que precisamente no caso das tobaxes repoñelos, evitar as inundacións, mellora da rede de pluviais da estrada xeral, no caso da estrada que vai a Mugardos na súa conexión coa estrada provincial que vai hacia Laraxe, supemos xa do plan que ten a Xunta de Galicia de aumentar aí unha parada de autobús, coa conseguinte afectación que ten no firme de arredor. Alegouse a ese proxecto precisamente as cuestións municipais que considerábamos respecto a esa obra para que teran en conta a tubaxe, dúas indicasen se iban eles a proceder, porque realmente levantaban toda a beira rúa, collían, lembro, 1,5 metros, 2 metros dunha finca particular e rehacían todo firme porque para o peso do autobús parece ser que tiñan que baixar para baixo e rehacer o firme de novo, co cal, evidentemente, foi na alegación advertida de que de facer eso terían que xa actuar nas tubaxes, na rede de tubaxes para mellorala e así favorecer o alivio da rede
capacidade pluvial cando chove. Na parte da estrada xeral, máis do mesmo, incidir novamente en conseguir que funcione o correctamente posible, e iso se fai, pois, lamentablemente ou afortunadamente, pois con reunións coas outras administracións públicas que encóntranse implicadas neste proceso, porque a estrada é deles e, polo tanto, hai que poñerse de acordo, ver o que se fai, cando e como. Ben, aparte diso, bueno, tamén na moción estaba previsto que publicase nas redes sociais municipais o acordo. Cando fixo? Non, eso non se fixo todavía. Pois, se o acordou o pleno fai 2 meses, vai sendo hora. Tivo tempo de publicar outras cousas. Eu creo que esa tamén era para publicar. Pero, bueno, eu non Sí. sei. Eh, É un mandato do pleno de publicidade dos seus acordos. Está dentro da Lei de Bases de Réxime Local e do ROF. E entendemos que está no exercicio das competencias a corporación de publicar os seus acordos. Entón, non entendemos por que non se fai. Men será feito. Tomo nota e será feito. Vale. E despois tamén nos trasladan veciños de Formarís que, bueno, a pregunta é concretamente en relación á situación do camiño, que, bueno, pregúntanos por que tarda en contestarlle ao defensor del pueblo, cal é o motivo? A última entrada do defensor del pueblo foi onte, se non lembro mal. Polo menos a última que lembro agora, sobre este tema concretamente, co cal, pois, imos necesitar uns días para poder facerlle un escrito e remitirlle. Lle remitiremos o que xa expresamos, non? A situación do caso e o que haberá que actuar ali. A situación do caso que haberá que actuar aí. Pero, bueno, en calquera caso, a ver, o último escrito efectivamente xa é un recordatorio de deberes legais. Iso que se faise no final, é dicir, xa cando o Concello non contestou durante case un ano que levan estas queixas abertas no Defensoría do Pobo, case un ano. E eu non sei, ou espero que lle contesten, xa sabemos que non lle contestaron, pero é que non é unha situación un pouco complicada isto. Tiveron tempo de sobra para estudar todo iso e ver cales son as posibilidades, ou desde que solicitei un expediente informativo xa fai 1 ano e 4 meses. Por escrito. Solicitei iso. 1 ano e 4 meses. E nunca recibín contestación tampouco eu, precisamente por iso presentei unha queixa no Defensor del Pueblo e foron máis veciños, bueno, outros veciños tamén dali, os que presentaron outra. Porque, evidentemente, acortar un camiño implica a reducción dos servizos. Acaban de poñer no Concello acaba de poñer un sinal de camiño cortado recentemente, non? E a que ven motivado iso? A que ven motivado que puxeron un sinal de camiño cortado? Foi a proposta da Policía Municipal. Foi a proposta da Policía Municipal, non? Bueno. Cortado non é, porque... Camiño sin salida, vamos. Non, salida ten. Sí, entendo. Ten 2 salidas. Unha que agora mesmo está cortada con a cadea e outra que vai para o Salto. Ten 2 saídas ese camiño. Unha sigue existindo. Linguado, como sexa, pero existe. Por aí non coñen un coche. Sí, no medio das casas colle un coche. Sí. Sí, no medio das casas colle un coche. E un tractor tamén. Outra cousa é que o teñan abandonado, que iso tamén é certo, Bueno, sí, xa hai bastantes anos. Hai bastantes anos que está abandonado e que ali no medio das casas nunca se fixo nada. Sí. Entón, eu non sei, ao mellor vostedes verán, Sí, hai que avisar de que hai unha cadea ou que queiran, pareceme ben, pero en calquera caso o camiño cerrado non está, hai camiños non entendo. Nos guiámonos polos criterios dos servicios municipais, que neste caso Sí, aí teñen... sinal e, polo tanto, nos Evidentemente. nos colocamos a sinal a petición do organismo da Policía Local e, como lle digo, pois son eles evidentemente os que fan os informes que tanto peso teñen hoxe en día para ir ás reunións. Sí, ben.
Ben, informouse sobre a situación da fonte. No último pleno... Díxome que era privada, sí. Díxolle? Díxome que era privada. Segundo obran nos datos ou na documentación, como xa lle dixen, aí haberá que abrir outeros. Como? En que documentación? Segundo parece, En que documentación? déixame rematar, haberá ou hai que abrir un expediente e dilucidar a propiedade da fonte, porque eu ata agora, ben, aí hai unhas persoas que reclaman, hai outras que din outra cousa. Ben, eu non digo nin que sí nin que non. Eu o que digo é que, evidentemente, pois, hai que abrir expediente e clarificar a situación e que cada parte, incluído o Concello, pois, vexa e aporte a documentación pertinente para o esclarecimento. Pero pola parte do Concello serán os servicios técnicos municipais os que aportarán un informe que establezca a doctrina ou criterio deste caso. A ver, sí, eu entendo que os servizos técnicos terán que facer un informe, efectivamente, pero hai documentación pública sobre esa fonte. E concretamente as normas subsidiarias de municipais de Cabanas, normas subsidiarias municipais de Cabanas, a mí é que me sorprende que a día de hoxe pois non sexa capaz polo menos de informarse deste tema, porque eu non sei se que non len, pero nas normas subsidiarias municipais de Cabanas, que están publicadas, publicadas na web de planeamento e teñas a disposición, o alcalde teñas en calquer momento aquí no Concello, non? Fala que na parroquia de Irís hai dúas fontes, a fonte de Irís, que xa coñece todo o mundo, que se encontra no lugar da fonte, precisamente, ali en Irís. E despois, a continuación, ven algo que se chama fonte de Formariz, non? Bueno, que Formariz, o mesmo, que le poñen o Z. E di o seguinte, literalmente, as normas subsidiarias que leo para que se coñeza públicamente, porque é que xa me parece sorprendente. Di, literalmente, fonte de Formariz, construída por el Ayuntamiento a principios de siglo XX, porque estas normas son de 1987. Di literalmente, construida por el Ayuntamiento a principios del siglo XX. Es de cuerpo rectangular construido en sillares de cantería de granito, rematado con una cornisa plana que en su centro se convierte en un frontón triangular. El agua vierte por un caño a un pilón, frío de lavar, de granito de una sola pieza. Isto é o que aparece escrito nas normas subsidiarias de planeamento do Concello de Cabanas, que son públicas, que foron aprobadas por esta corporación. A mí o que me sorprende escoitar aquí algunhas consideracións sen sequera ir á documentación municipal. Este tema estivo a exposición pública no seu momento. Foi aprobado por toda a corporación, exposto ao público, publicado definitivamente no Diario Oficial de Galicia, todos os trámites públicos. E di, literalmente, construída polo Ayuntamiento a principios do siglo XX. Isto non o alegou ninguén. Quen construiu esa fonte? Quen amañou a fonte en 2011, cando estaban o seu predecesor, o seu mentor? Quen amañou esa fonte máis que Germán Castrillón Permuy no ano 2011? Non estamos falando de 87, estou falando agora de fai menos de 10 anos. Bueno, 13 anos, perdón. É dicir, vostede ven a dicir aquí que está en discusión. A mí pareceme ben que esteña en discusión. Pero, home, primeiro terá que lerme o que pon a documentación municipal. Independentemente do que digan os técnicos, que tamén o poden dicir, eu estou encantado de que os técnicos fagan os informes. Pero, home, que isto é máis claro que isto non hai. Pois precisamente á luz de toda esa información que os técnicos municipais van a revisar, farán o seu informe e se tan clarinete está, pois así o reflexarán no informe, non haberá ningún problema. Canto máis claro estea, máis fácil o vai ter o técnico para dilucidar. E, polo tanto, non hai nada que mencionar. Logo, unha vez e sen entrar xa na propiedade da fonte, haberá que dilucidar tamén o acceso á mesma, por onde se fai,
como se fai, se ten entrada dende a estrada de abaixo, dende abaixo, ou se polo camiño de Formalis únicamente, se é un dereito de paso, se o dereito de paso inclúe ou esa zona que ten esa propiedade en concreto, pois poden entrar libremente porque é unha zona pública, non é o mesmo dereito de paso dunha propiedade privada que unha zona pública. Todo eso xa á marxe da propiedade da fonte, todo eso tamén o ten que expoñer nun informe técnico. A luz do que vostede di, o técnico o ten moi fácil para resolver, pero para resolver eso, pero logo ten que resolver máis cuestións. O acceso á fonte, como, donde, tal. Todo eso o ten que facer. E cando o faga, pois, será o momento de tomar as accións pertinentes coa parte que non estea a cumprir o legalmente establecido. Perdón, un segundiño, Sí. señor Subiña. Necesito salir que teño unha urxencia ahora ao sentarme. Sí, Vale. sí, sí. Gracias. Sí, non hai problema. Vaya, que vai ben. Sí, niso estamos de acordo, señor alcalde, efectivamente, que despois hai que dilucidar todo e máis. A mí sorpréndeme que se hai entrada desde a estrada abaixo, sinceramente, o que hai da fonte para abaixo, ese sí que son camiños de serventíos de fincas, que non vai a ser que confundan unha cousa con outra, O que está para a parte de abaixo da fonte son camiños de serventíos das fincas, efectivamente. Iso sí que son serventíos. Un lugar, cando ten unha fonte, pois vai por onde foi sempre, que é por un vial de uso público, que agora que se chaman a titularidade, bueno, iso hai que velo. Iso hai que velo, porque eu sei perfectamente que houbo veciños que solicitaron permiso para usar ese camiño para un tipo de actividade que danaba o camiño e o Concello obrigounos a repoñer ese vial. Obrigounos a poñer ese vial. E iso está por escrito neste Concello. Xa sería unha broma que o Concello obriga a un veciño a repoñer un vial cando ese vial resulta que non era da súa titularidade. E os que a día de hoxe pois din que todo deles, pois sinceramente calaron a boca, dixeron que amañaron o camiño e non dixeron nada. Tamén, a ver, hai moitas cousas, Eu, sinceramente, con ese tema, agardo que se resolva ben, pero, en principio, o alcaldía debería de ter unha actitude máis proactiva de defensa dos bens públicos. Nin máis nin menos. Eu teño claro, é dicir, eu exercín, efectivamente, a posibilidade de ir alí, de presentarme alí e de ir ver a fonte, porque a fonte, ademais, é un ben que está incluído no catálogo de Galicia de bens culturais. Está no catálogo de bens culturais de Galicia. É un ben catalogado, porque está incluído nas normas subsidiarias de planeamento do Concello de Cabanas. Iso tamén hai que telo en conta. E, polo tanto, merece protección das administracións públicas. E actualmente aquilo é unha pena como está abandonado. De verdade. E xa lle dixen que arrozara. Non sei cando facerá, pero xa lle solicitei e volvolle a insistir. E suxerolle que a rimpe. Nada máis e moitas grazas e por hoxe creo que xa está. Había unha pregunta escrita. Sí, sobre esa pregunta teño aquí, eu iba a pedirlle un pouco de aclaración, porque a pregunta indica, segundo establecido no artigo 153.1 e no 2 do RD 2568/1986 do 28 de novembro, cales son os datos? Un A, un C, un D, un E, no caso de particular, omitir a procedencia, un F, un G, un H dos asentos realizados no libro de rexistro de entradas entre o 25 de xaneiro de 2024 e o 31 de maio de 2024. Non lle vou enganar, sacamos o rexistro en formato Excel, en formato PDF, pero eu entendo que un A, un C, un D referíase ás celdas nas cales está o dato concretamente. Non fun quen de ver polo que estaba preguntando. Entón, se vostede, por favor, me di o número de rexistro, concretamente, o número de rexistro de entrada, eu xa lle achego toda a información dese rexistro. Eu creo que na solicitude está bastante claro que me refiro ao artigo 153 do Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais.
Pero que eu non estou negando a documentación, únicamente. Un A, normalmente, en linguaxe xurídica, indícase que é o apartado 1, subapartado A, Pero do artigo 153. dun rexistro de entrada que se dá en formato Excel. Perdón, número de orden correlativo. Ese é o título que ten no libro de rexistro de entradas e saídas. Perdón, libro de entradas, neste caso no libro de entradas. Un A, número de orden correlativo. Un B, fecha do documento. Fecha de ingreso do documento nas oficinas do rexistro. Un C. Un D, procedencia do documento con inquietación de autoridade. Estou lendo a lei. Corporación, neste caso persoa particular, enténdase persoa particular, que quero que omita os datos, que o suscribe. Un E, que é extracto, reseña ou breve referencia do asunto comprendido no corpo de escrito registrado. É dicir, neste concello non hai un libro de rexistro de entrada. Non existe. Que ten que cumprir esta normativa? Negociado, sección ou dependencia a que corresponde o seu coñecemento. G, resolución do asunto, fecha e autoridade que haya dictado. Y H, observaciones para cualquier anotación que en caso determinado podría convenir. 2. Los asientos de salida se referirán a estos conceptos. 2A, número de orden. 2C, fecha de saída. 2D, autoridad, negociado, sección o dependencia de dónde procede. 2E, autoridad, corporación, particular, datos omitidos, a quen se dirixe. 2F, extracto do seu contido. 2G, referencia no seu caso ao asento de entrada. E H, observacións. Iso é a normativa que teñen que estar cumplindo este Concello en canto ao tema de creación de libros de rexistro de entrada e saída. Eu estou pedindo información que non está protexida por temas de protección de datos, en ningún caso. E, ademais, son libros que nos deberíamos de ter acceso a eles e que non é posible telo. Entón, eu teño que facer a pregunta neste pleno, porque non tiven outra posibilidade, nin teño outra posibilidade, grazas a un decreto que vostede editou a comezos de xuño, que, segundo sentencia judicial, evidentemente, é legalidade aparente. Entón, eu o que quero é acceder a esta información. Estou ya concretando punto por punto. A iso se refire. Entre o 25 de xaneiro de 2024. Sí, era o primeiro que está pendente por entregar desde fai, pois xa casi vai para casi para o ano. Pues, Artigo 153 está no BOE, ademais publicado, do Real Decreto 2568/1976 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Jurídico das Entidades Locales, que foi o que lle escribín aí. Sí, eu estou completamente de acordo. O único que lle pido é clarificar a pregunta, porque non era así entendida, non ten máis. Unha vez respondida a pregunta, miraremos de respondela, porque pola nosa parte, como xa lle dixen, non teño ningún problema, porque ademais ten que ser así a chega de información. En canto a outra referencia que facía, a legalidade aparente, non, mire, neste caso os xulgados pois indicaron algo, pois é a legalidade, nin aparente nin non aparente, é a legalidade. Cando hai algún xulgado no cal, pois evidentemente, non ven no sentido favorable, acátase a xurisprudencia, acátase a sentencia, e cando ven en sentido favorable hai que facer o mesmo, tanto nun lado como no outro. Neste caso, xa lle digo, pois que é a legalidade, e é así está amparado polos tribunais. Miro a documentación e xa lle digo que o único que lle preguntaba é por clarificar un pouco, porque non estaba entendendo o formato da súa pregunta. Non ten máis. Dígame. Legalidade aparente é exactamente igual á da Xunta de Delegados. Tamén era unha legalidade moi legalidade e ao final era unha legalidade aparente, ou seña, unha ilegalidade completa. Por iso mismo, o que hai que facer é acatar ambas sentencias, sexa en sentido favorable. Sí, efectivamente, hai que acatar as dúas, pero se unha sentencia lles está dicindo que están actuando con legalidade aparente, quere dicir que mellor a resolución de principios de xuño non é correcta. Están limitando dereitos fundamentais. Outra cosa que non se poida é entrar ao fondo do asunto por hilerismo administrativo. Nada máis e moitas grazas. Ben, pois procedemos a buscar os rexistros de entrada e saída e lle remitimos a documentación. Sen máis preguntas na orde do día, pois levantamos a sesión. Moitas grazas a todos.